Moi boa tarde a todos, a todas. Vamos a dar logo comezo a iniciar a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 3 de febreiro do ano 25 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. O primeiro dos puntos é a aprobación das actas de sesións anteriores, ordinaria do 26 do 7 do 24, extraordinarias do 21 do 8 do 24, extraordinaria do 6 do 9 do 24, ordinaria do 27 do 9 do 24 e extraordinaria do 30 do 10 do 24. Temos algunha dúbida sobre estes asuntos? Non hai ningunha dúbida. Prosperan. Vamos logo ao segundo punto da orde do día, que sería un expediente 447/2025, adhesión ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia e a FEGAN, a Diputación da Provincial da Coruña, para o desenvolvemento do GES, Convenio GES 2025-2027. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de marzo do ano 25. Boas tardes, moitas gracias, señor alcalde. Damos conta do ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais de data 21 de 3 de 2025, cuxa parte resolutiva en proposta ao Pleno é a seguinte. Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio de colaboración subscrito entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais de A Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencias supramunicipais durante o período 2025-2027, para o que se manifesta a vontade do Concello de Ortigueira de adherirse formal expresamente a todas e cada unha das cláusulas do convenio mencionado, asumindo as obrigas e compromisos derivados do mesmo e con suxeición plena a todas elas. Esta adhesión terá efectos plenos desde 1 de xaneiro de 2025. Segundo, facultar ao señor alcalde tan ampla e bastante como en dereito sexa necesario para a asinatura dos documentos que sexan necesarios para a efectividade deste acordo. Terceiro, remitir a FEGAMP o documento de adhesión ao convenio. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e da señora Rego Martínez, integrante do Grupo Mixto, e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a dita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Pois ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, trátase dun convenio de renovación, igual que outros anos, por un importe de 320.000 que íntegramente vai dedicado a soldos e aporta 128.000 a Deputación, 24.000 este Concello, 152.250 a Xunta e despois a Xunta tamén para gastos de funcionamento completos con 15.750. A parte disto, o GES, este Concello non é que só aporta os 24.000, senón para o bon funcionamento ten que facerse cargo de outros gastos de funcionamento que, descontados dos 15.000 que aporta, rondan os 81.250. Dada a cobertura que ten que facer este GES, porque atende aos concellos de Cerdido, Cedeira, Somozas, Mañón, Moeche, Cariño e Ortigueira, e tamén, todos os servicios que presta, non só de prevención de incendios, senón de loita contra a velutina, pois eu aproveito a ocasión de seguir traballando na ordenanza e facer unha ordenanza para que se poida reducir este importe da aportación municipal. Este convenio estará hasta o 31 de decembro de 2027. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Boa tarde a todas e a todos. Desde o BNG apoiamos a adhesión ao convenio do GES 2025-2027, pero tamén solicitamos que se garanta a súa continuidade e mellora no futuro. Porque se unha cousa temos clara, este non é un debate de números, de competencias ou de burocracia.
é un debate de seguridade e de servizo público. Falamos dun corpo de profesionais que con recursos moitas veces insuficientes cobren unha ampla zona que vai máis alá de Ortigueira. Xa o acaba de documentar a señora Rego, abarca toda a comarca do Ortegal e incluso concellos que están fora do Ortegal. O GES non xa dá servizo a este concello, senón tamén a toda a área da comarca. Porén, o que vemos nos últimos anos é que este servizo segue sen respaldo firme das administracións que teñen a obriga de financialo e de garantilo. O modelo de xestión, xa o denunciamos varias veces, é insuficiente e debía de facerse cargo pois a Xunta e a Deputación da Coruña, e debíamos de traballar nese senso e non tanto en buscar pois eses recursos ou utilizar o GES como un arma de recadación para o Concello. Por iso, hoxe, consideramos que non abonda só con votar a favor desta adhesión, debemos ir máis aló e reclamarlle tanto a Xunta como a Deputación da Coruña que deixen de utilizar este servizo como unha moeda de cambio entre as administracións. O GES non pode depender de convenios temporais ou de decisións arbitrarias. Precisase unha planificación seria, con recursos suficientes e cun compromiso a longo prazo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, nós tamén estamos de acordo co convenio. O que sí que é verdade é que no expediente consta un informe de Secretaría que é desfavorable. Bueno, nos gustaría un pouco que nos explicasen que consecuencias pode implicar as conclusións que se emiten nese informe antes de emitir o noso voto, e tamén nos gustaría saber se a conclusión terceira sobre a falta de reglamentación do servicio se solucionaría coa ordenanza para o establecemento das tasas dos servicios que estamos negociando entre todos os partidos, ou se non é así. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Juan Penabaz Mulas. Ben, boa tarde a todos. Bueno, eu estou de acordo, como non vou estar, da renovación do convenio. É unha renovación que se foi facendo durante todos os anos do noso goberno e agora continúa ca aportación da Xunta de Galicia, ca aportación da Diputación da Coruña. É unha pequena aportación, digamos, do Concello, digo pequena, ainda que é significante para os veciños e veciñas. Nalgúna vez escoitei que o Concello que estaba soportando os gastos do GES na súa totalidade, quizás, bueno, nese momento a persona que o dixo non tiña conocimientos suficientes, agora pode ver que o GES non soporta íntegramente o Concello, soporta pois unha parte que son 24.000 e despois máis outros gastos extraordinarios que non se lle poden repercutir á Xunta e Diputación, que chega, como dixo a señora Rego, hasta os 80.000. Bueno, ainda así, é un servicio moi bo que temos no Concello, algo que debemos defender, debemos de axudar a que continúen. Eu mesmo podo dicir, e direi sempre, que lles estou moi agradecido por todos os anos que estiven aquí ao frente do Concello como alcalde, que non houve nin un solo momento que pedir algo ao GES que non se fixera ca máxima rapidez e máxima agilidade. Incluso podo dicir que moitas cousas que lles pedía, que eu consideraba necesarias para os veciños e veciñas en diferentes sitios, vexo que agora non se están facendo. Moitas, pero moitas cousas. Eu, a verdade, que non sei como en aquel momento eu tiña toda esa colaboración, neste momento, pois, ou non se pide ou non se dá. En canto a ordenanza, eu estou de acordo de poder recuperar unha parte dos gastos que nosotros temos en asistencia a accidentes dentro do Concello e en outros concellos, que todos os vehículos o normal é que teñan seguro. Como dixen, no tema das vivendas, en o seu momento que tivemos a reunión, sí que non estou de acordo, porque hai vivendas que teñen seguro, outras non teñen seguro, e tampouco non hai ninguna obrigatoriedade ter seguro nas vivendas. Eu que non estou de acordo é que se perxudique os veciños por ningún tipo de causa en este motivo. Polo que pedí no seu momento, que si nos accidentes de tráfico estou de acordo en crear ordenanza, para as vivendas non estou de acordo e excluiría esa parte. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Mulas. Señor secretario, non sei se pode contestar a señora Rego a señora Franco na súa dúbidas ou... Sí, moitas gracias, señor alcalde. Simplemente eu remito o informe que hai no expediente, un informe de 23 páxinas, bastante detallado,
creo que se razón todas as cuestións xurídicas relacionadas con este asunto. E canto a cuestión concreta desa aprobación dunha ordenanza fiscal para a imposición e establecemento dunhas taxas polo servicio, si cubre a falta de aprobación do réxime xurídico, pois eu entendo que non, que a cubre en parte, a regulamentación do servizo a que fan referencia os artigos 297 da Lei da Administración Local de Galicia e 33 do Reglamento de Servicios das Corporacións Locais, fala tanto dos aspectos estatutarios, xurídicos do servizo, como dos aspectos económicos. A ordenanza fiscal é só unha parte. Debería tamén aprobarse o réxime xurídico de funcionamento dese servicio, o réxime do personal e demais aspectos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Señor Ponce, ten a palabra. Boa tarde a todas e todos. Nada, nós estamos a favor da adhesión ao convenio, tomando un café co director xeral de Emerxencias de Galicia. Nos di que, en xeral, falaba de memoria, non tiña os datos na mão, que foi tomando un café. Nos dixo que o 99% dos servicios que fai o GES en toda Galicia se lle cobran a unha compañía de seguros. Aquí parece ser que vai ser ao revés. Moitas gracias. Nada, simplemente comentar que as condicións do convenio son as mesmas que nos anteriores. O Concello deberá financiar o 7,5%, o que nun principio equivale a 24.000 euros. Aquí tamén se dixo que vai a chegar a cerca dos 80.000 porque hai outros gastos, pero na realidade se asume máis debido a distintas variables que se producen durante este período. Baixas de personal, que hai que sustituir, cumprimento de trienios, horas extras, porque na xornada habitual non se pode cubrir todo o servizo. Non obstante, creo que todos estamos de acordo en que o GES, como se acaba de decir aquí, presta un bo servicio á veciñanza e que é un servicio de interés público e que a xente valora positivamente. Por lo tanto, eu creo que debemos de continuar con este servicio. Este é un convenio, estou de acordo co compañeiro, co señor Xal, en que as administracións deberían de sufragar máis do que sufragan na actualidade e loitaremos para que nos próximos convenios pois que isto sexa así e que ao Concello isto lle salga, vamos a decir que mellor. A ordenanza si é certo que nos viría a axudar en este sentido, intentaremos sacala para que pois por eses servicios que prestamos habitualmente co GES pois que podamos cobrar eses monumentos que en outros concellos que teñen GES xa o están facendo. Por lo tanto, isto será cuestión para outro pleno seguramente. Agora estamos no tema do convenio. Vamos a pasar á votación. Votos a favor do convenio. Unanimidade. Prospera. Pasamos logo a terceiro expediente por petición do señor Marcos Xal, si lles parece, e según me mirou aquí o señor secretario se pode facer, vamos a alterar o orde do día e donde viña no terceiro punto o expediente da moción do conselleiro Marcos Xal do Fondo de Transición Xusta, vamos a poñer a quinta, que sería o expediente da moción dos grupos municipais PSOE por Primeiro Ortigueira e do concelleiro Marcos Xal, integrante do grupo mixto, sobre a calidade da alimentación na residencia Dolores Díaz Dávila. Se lles parece, vamos a facer esta modificación porque nos comenta que dese xeito pois as persoas poderían seguir este asunto e non quedarse aos demais que ao mellor pois teñen menos interés para eles. Non hai ningún problema, non? Perfecto. Pois esta moción foi ditaminada pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais o día 21 de marzo do ano 25, cos votos a favor dos concelleiros dos grupos do PSOE, Primeiro Ortigueira, e a abstención dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e a concellera de Xunto a Ti, a señora Rego. Un dos voceiros que asina esta moción podería dar lectura a ela. Non sei quen a quere ler. Sí? O señor Marcos Xal, gracias. Vale, pois, leo a eu.
Juan Penavez Muras, Ana Belén Franco Martínez e Marco Xalo Rizales como representantes dos grupos municipais PSOE, Primeiro Ortigueira e Bloque Nacionalista Galego queren manifestar o seu compromiso coa defensa dos dereitos das persoas maiores e a garantía dunha alimentación digna na residencia Dolores Díaz Dávila. O pasado 23 de febreiro, centos de persoas acudiron á chamada da plataforma Comida Digna Xa para concentrarse na Praza Isabel II, exixindo unha comida digna para as persoas usuarias da residencia de maiores de Ortigueira. Os residentes trasladaron reiteradamente as súas queixas ás autoridades competentes sen obter resposta. Ante esta falta de solucións, recorreron o apoio da cidadanía, que respondeu saindo masivamente á rúa para defender os dereitos das nosas persoas maiores. Garantir unha alimentación adecuada é un dereito fundamental que debe cumprir con todos os requisitos nutricionais e organolépticos, aspecto visual, aroma, sabor, textura e temperatura. Actualmente, estes estándares non se están respetando, afectando a calidade de vida das persoas usuarias. O Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar creouse no ano 2006 e en novembro do ano 2027 a residencia de maiores de Ortigueira pasou a ser xestionada polo mesmo. Nos estatutos deste organismo, o Concello de Ortigueira conta cun representante na súa Asamblea Xeral con dereito a voto. Esta Asamblea celébrase con periodicidade semestral. O actual contrato do servizo de catering xestionado pola empresa Coesco Odeza SL finaliza a súa prórroga o 31 de maio de 2025. Este feito representa unha oportunidade para reformular a prestación do servizo de comidas na residencia, garantindo un modelo máis eficiente e adaptado ás necesidades das persoas usuarias. Por todo isto, presentamos a este pleno os seguintes acordos. 1. Expresar no nome do pleno do Concello de Ortigueira o seu apoio ás reivindicacións da plataforma Comida Digna Xa, en demanda dunha alimentación digna e de calidade. 2. Instar o Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar a non prorrogar o contrato do servizo de catering actual, atendendo ás reiteradas queixas sobre a súa calidade e a falta de resposta por parte da empresa concesionaria. 3. Instar o Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar a posta en funcionamento da cociña propia da residencia, asegurando que as comidas se elaboren diariamente no centro con produtos de proximidade, garantindo frescura, calidade e unha mellor adaptación ás necesidades das persoas usuarias e fomentando así o apoio ao comercio e ao emprego local. 4. Instar o Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar a dotar as instalacións do centro do persoal necesario e cualificado para a preparación e servizos das comidas asegurando un funcionamento eficiente e estável. 5. Trasladar á Asamblea Xeral do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar o apoio do Pleno do Concello de Ortigueira á demanda dos usuarios de que a cociña do centro volva a estar operativa para a elaboración diaria das comidas. E 6. Comunicar esta moción á Valedora do Pobo, o presidente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar e á Consellería de Política Social e Igualdade para dar traslado das queixas e reivindicacións recollidas pola plataforma de Comida Digna Xa e instándoos a tomar as medidas necesarias para garantir unha alimentación digna na residencia de maiores de Ortigueira. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Rico. Bueno, xa no pleno do 27 do 9 se presentaron a moción destas queixas, non? Por un artigo da Voz de Ortigueira que se publicara. Desde ese momento, a min constame que tanto o alcalde como a concelleira de Sanidade, que non está, pois intentou, bueno, e puxo en conocimento do consorcio, pero explicará el moito mellor as súas gestións, para saber o que estaba pasando con esos alimentos da residencia. Constame que tamén foron facer inspeccións e que probaron tamén a comida. Pasado un tempo, parece ser que sí que se mellorou no aspecto, pero aínda é mellorable, e intentamos todos os grupos políticos chegar a un consenso nesta moción. Pola miña parte, e sí que estamos todos de acordo, e así o manifestamos na comisión informativa, o noso deseo dos 3 puntos fundamentales, non? Que é o que queren os usuarios da residencia Dolores Díaz Dávila.
que é instar ao Consorcio Galego de Servicios e Igualdade e Benestar e posta en funcionamento da cociña propia da residencia, asegurando que as comidas se elaboren diariamente no centro con produtos de proximidade, garantindo frescura, calidade e unha mellor adaptación ás necesidades das persoas usuarias, e fomentar así o apoio ao comercio e ao emprego local. Instar ao Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar e dotar as instalacións do centro persoal necesario e cualificado para a preparación do servicio das comidas, asegurando un funcionamento eficiente e estable. E trasladar a Asamblea Xeral do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar o apoio do Pleno do Concello á demanda dos usuarios de que a cociña do centro volva a estar operativo para a elaboración diaria das comidas, que eu creo que iso é o punto fundamental e o que todo o mundo quere, e eu, como concelleira, tamén. Non podo estar de acordo en outros puntos, como, por exemplo, instar ao Consorcio Galego de Servirnos a Igualdade e Benestar de non prorrogar o contrato do servicio do catering, porque o Concello de Ortigueira non somos nin licitadores nin formamos parte desa adxudicación, o cual podía prorrogar un contrato de servicios sin ser parte da adxudicación de unha licitación. Teríase que facer cargo, e sí que se lle pode trasladar, como ben dixen, na Asamblea, que iso é o que se ten que facer, darlle traslado, porque o alcalde terá nos próximos días a Asamblea Xeral e dará traslado deses 3 puntos na Asamblea Xeral do Consorcio, que esa é a demanda basicamente de todo o que aquí se pretende. E, particularmente, no punto número 1, expresar no nome do Pleno o Concello Ortigueira o apoio ás reivindicacións da plataforma Comida Digna xa en demanda dunha alimentación digna, a pesar de que se puxo nas redes sociales que no meu partido se mandou un correo electrónico. Comigo, eu non sei nin por quen está formada a plataforma, conocín a unha persona usuaria facendo a andaina de Couzadoiro e fomos falando, sabe a miña postura esa persona, a mí non se me chamou por teléfono en ningún momento, e se querían contar desde logo. Eu teño a representación dos veciños e teño voz e voto e pertenezco á corporación. Polo tanto, este catering leva desde o ano, leva 14 anos, non hai ningunha queixa que entrara por rexistro de ningún usuario, excepto as cousas que temos competencia, o que é o Concello, que son as reparacións en mantenemento da residencia, e a idea, e é o que nosotros queremos, é que transmitirlle nesa asamblea ao consorcio a posta en funcionamento da cociña, que iso eu creo que é o que todo o mundo quere. E agora, sí que é certo que intentar utilizar as persoas maiores en política e os nenos, para min é unha cousa que non é do meu agrado. De todas formas, se dice que cando se cede ao consorcio, hai outro punto e outro aspecto que a mí tamén, cando nace este servicio, pero cando se fai a residencia, era para os propios veciños, e agora tamén nos damos cuenta de que os nosos veciños están en outras residencias públicas por estar nese consorcio, e os están en Ourense e os de Ourense están aquí, que para min é outro problema tamén bastante grave. Non foi en novembro cando se acorda ese traspase ao consorcio da Xunta de Galicia, gobernada naquel momento polo Partido Socialista e polo Bloque, foi aprobada en pleno o 15 de maio de 2007, cos votos a favor do Partido Popular e cas abstencións dos membros da corporación, que nese momento estaba o Partido Socialista, o Bloque e un concejal que non estaba adscrito. Entonces, eu non podo, como dixen, estar a favor da totalidade, sí que estou a favor dos 3 puntos que dixen, que se vai intentar e que se vai constar en acta, e así o vai facer na próxima asamblea do consorcio, esa petición. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde.
Bueno, antes de comezar a intervención, gustaríame facer unha pregunta á señora Rego, porque repite vostede moitas veces o de non poido, non poido, non poido, non pode apoiar o punto 1, non pode apoiar o punto 2, e a min gustaríame saber se vostede fala por vostede ou se fala en representación do seu partido. Porque o seu partido realmente, eu falei con algúns membros del, están completamente de acordo con todos os puntos. E vostede supónse que representa un partido e está dicindo que vostede non pode apoiar estes puntos. Entón, a min gustaríame que primeiro aclarase se vostede se representa a vostede mesma ou se representa o seu partido. Bueno, como teño organizado o partido será cousa miña, non? Ou vou organizar você o seu? Iso para empezar. No, pareceme, eu non lle estou preguntando quen Podo seguir falando ou vai seguir interrompendo a miña intervención? É que agora mesmo non ten o turno de palabra. O turno de palabra teño eu. Estábame preguntando. Supónse que primeiro pregunto ou fago a miña intervención e cando remate poderá contestar. Digo eu, non, nun segundo turno de palabra, non interromperás as intervencións como fan continuamente e ni lle chaman a orden. Como este interpelou directamente, a mí sí que me gustaría, a min, como ten organizado o seu partido, realmente non me importa moito, pero solamente as persoas que representan ou que votaron por ese partido sí que lles interesa. Entón, igual, esas persoas, que foron 252 persoas que foron, pois sí que merecen un respeto e sí que merecen unha explicación do que está facendo vostede en representación dun partido que agora vostede está dicindo eu non poido. Entón, non sabemos se representa a vostede mesma ou se representa un partido. Esa é unha cuestión que tamén nos trasladaron persoas que votaron por vostede, polo seu partido, máis ben, non por vostede, senón polo seu partido. Entón, esa xente tamén nos transmite esa preocupación e quere saber a quen representa, se representa a si mesma ou se representa un partido. Ben, despois, sobre esta moción ou sobre esta proposta, hai que aclarar que esta a enviamos a principios de marzo para chegar a un acordo entre todos os partidos desta corporación municipal, que somos 5 partidos. Unha petición que non era outra que reabrir a cociña nortieira e aproveitar isto para darlle tamén un impulso á economía local, facéndose con produtos de proximidade e dando algún posto de traballo extra. Por lo tanto, hoxe tratamos unha cuestión que vai moito máis aló dunha simple proposta técnica ou administrativa. Falamos dun tema profundamente humano, a calidade da alimentación das persoas maiores que residen na residencia Dolores Díaz Dávila. E como xa expuxemos noutras ocasións, a alimentación non é só un elemento básico para a saúde física, senón tamén unha peza fundamental no benestar emocional e na dignidade das persoas. Que un residente poida sentarse á mesa e atopar un prato digno, apetitoso e nutritivo é unha necesidade esencial, non un luxo, como din vostedes algunha vez. Desde o BNG levamos tempo defendendo esta causa e recollendo as demandas das persoas residentes. E isto non é un segredo. E de feito, señora Rego, pois se non o sabe, e eu volvo a repetir, pois xa o repetimos un montón de veces, foron as persoas da residencia as que viñeron a nós, despois de poñerse en contacto coas diferentes administracións. E cando as administracións non contestan, pois estamos os partidos da oposición para escoitalas, para recoller as súas preocupacións e darlles traslado e voz, que para iso somos representantes municipais e somos representantes da nosa veciñanza. Pois, en setembro de 2024 puxemos sobre a mesa a necesidade de solucións estruturais, non só para mellorar a calidade da comida, senón para devolver a esta residencia o papel que debería ter, un modelo de cuidado para as persoas maiores, e queremos aproveitar para deixalo claro e para darlle os parabéns ás persoas traballadoras, que polo que nos din son amáveis, cariñosas e moi atentas con todas as persoas usuarias e que o problema que atopan os residentes é única exclusivamente coa calidade da comida, non coas persoas que as atenden, que están moi contentas con elas. Sabemos que tras a visita o ano pasado de representantes políticos e despois da masiva concentración de febreiro na Ortigueira, houbo algunhas melloras. Preguntamos tamén, habería estas melloras se non houbese queixas para expoñer os problemas coa comida nas residencias? Habería melloras se non houbese esa concentración masiva que houbo o 23 de febreiro aquí en Ortigueira? Nós pensamos que non, que todo seguiría igual e o problema estaría aí. Polo menos, vostedes xa empezan a admitir que hai un problema na residencia e coa súa comida. Con todo, agradecemos os pequenos avances, pero non podemos quedarnos aí, porque os problemas de fondo seguen existindo. A alimentación requentada
e refrigerada ao longo dunha semana inteira non é aceptável como norma, sobre todo cando contamos cunha cociña perfectamente equipada que podría ofrecer alimentos frescos e de proximidade todos os días. Esta proposta, que é unha proposta de declaración institucional e que vemos pola postura xa dunha concelleira que non vai sair como declaración institucional, senón como moción, ou era unha oportunidade para reafirmar o compromiso deste pleno, dos 5 partidos que representamos a veciñanza de Ortigueira e co benestar das persoas maiores. Pero tamén é un compromiso de traballo, pois as palabras teñen que ir acompañadas de feitos. E hoxe non pedimos nada extraordinario, pídese o básico, o que pediríamos cada un de nós, de estar na mesma situación. E para rematar, queremos subliñar algo importante. Esta cuestión non é unha cuestión de siglas nin de partidos. Daí que se pretenda o consenso de todos os partidos aquí representados. É unha cuestión de responsabilidade ética e moral. Estamos aquí para defender os dereitos das nosas veciñas e dos nosos veciños e para garantirlles unha vida digna. Porque se esquecemos iso, estaremos fallándoles non só a eles, senón a toda a Ortigueira. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xial. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, o normal cando se presentan as mocións é que falen o resto dos partidos e os partidos propoñentes sean os últimos en debatila. Eu non teño ningún problema en falar agora, sempre cando, unha vez que falen vostedes, tanto non sei que vai a facer o de portavoz do PP como o señor alcalde, nos dé turno de réplica para as cousas que poidan decir. Ben, gustaríame empezar facéndolle dúas notas á señora Rego. Non sei como quere que se poña a funcionar a cociña e á vez manter a prórroga do catering. Non cadra, ou temos o catering ou poñemos a funcionar as cociñas. Di vostede que non ten ningunha constancia de ningunha reclamación. O 14 de agosto de 2024 os usuarios viñeron aquí a facer unha reclamación. De feito, teño aquí anotada unha frase do señor alcalde no pleno de setembro que dixo: estimen cos usuarios no meu despacho cando viñeron a registrar as queixas sobre a comida. A mellor a vostede non lle consta, pero sí que existen esas queixas, esas reclamacións. Ben, a min gustaríame comenzar esta intervención agradecendo o traballo, o esforzo, o tempo, a involucración e o compromiso dunhas persoas que levan meses loitando contra vento e marea para que na residencia de maiores Dolores Díaz de Dávila, en Ortigueira, todos os usuarios teñan unha comida digna. Quero nomealos, quero agradecer a Manolo, a José e a Hipólito, que eles son a cara visible da plataforma Comida Digna Xa. Agradecerlle o seu compromiso e o seu empeño nesta loita, porque non están loitando por eles, están loitando por todos nós. Así que no meu nome e no de todos os que formamos Primeiro Ortigueira, quero darlles as grazas e decirlles que non están solos. En segundo lugar, decir que o primeiro plantexamento, tal e como comentou o concelleiro Marco Xial, o primeiro plantexamento desta proposta non era como moción, senón que a idea era facer unha declaración institucional na que todos os partidos representados neste pleno expresásemos o noso apoio unánime á plataforma Comida Digna Xa e as súas reivindicacións. Non foi posible, a pesar dos varios intentos que fixemos, e por iso se presenta como unha proposta conxunta dos tres partidos, Partido Socialista, Primeiro Ortigueira e BNG. Despois explicarei un poquinho máis tarde o porqué non fomos capaces de conseguir ese acordo unánime, aínda que a señora Rego xa adiantou algo. Hai moitos meses que os usuarios da residencia se queixan da calidade da comida. Esta comida é elaborada en Silleda por unha empresa de catering e transportada á residencia unha vez por semana. É dicir, os usuarios da residencia comen prácticamente todos os días comida requentada nos microondas. Non vou entrar na guerra de fotos de comidas e de pratos que se está vivindo nas redes durante estes días, porque penso que nin siquiera é necesario. Porque todos estaremos de acordo en que por moi boa que poidese estar a comida no momento de facela, ao pasar 7 días, e se requenta, xa non é o mesmo. Algún dirá que tamén requenta o caldo na súa casa, claro, eu tamén o faigo. Pero casi todos os días tamén como peixe ou carne ou verduras recén feitas. Algúnha concelleira aquí presente tamén nos dixo que os universitarios levan os tapers da casa. Tamén é verdad. E ás veces tamén comerán de bocadillo e outras veces cociñarán nos seus pisos de estudiantes e cando veñen á súa casa, a súa familia seguro que lles cociña para eles. Outros tamén dirán, que tamén oímos, que nos hospitales non se come mellor que na residencia.
Pois pode ser, eu por sorte non o sei, pero en todo caso o normal é que a estancia no hospital sexa algo temporal, e cando saen do hospital, pois volves a casa e volves a comer ben. Pero os usuarios da residencia non teñen un plan B, non teñen un despois, non teñen outra opción, eles non poden elixir, eles teñen que comer requente todos os días durante o resto da súa vida. E non queren, e non se conforman con iso. E por iso chamaron ás portas de todas as administracións. E non obtiveron resposta, porque a situación segue igual que cando empezaron a protestar. Por iso crearon a plataforma Comida Digna Xa, e nos convocaron a todos a unha concentración o pasado 23 de febreiro. E nos pediron axuda a todos. E nós estivemos ali con eles, e os axudamos en todo o que poidemos, xa non como partido, senón como persoas ás que lles dó esta situación e que empatizan co problema que teñen coa comida. En setembro do ano pasado, efectivamente, Primeiro Ortigueira presentou xa unha moción sobre este asunto, e dende aquela moito se leva falado deste tema. E non me refiro ao que opina a xente nas redes sociais, senón ao que falaron vostedes nas entrevistas, nas reunións ou nas propias redes sociais. Perdón. Falaron de que estábamos politizando este asunto, o que me parece moi grave, non por decir que o politizamos, senón precisamente por querer quitarlle a connotación política a este problema. Porque sí que é un problema que deben resolver os políticos, porque o Consorcio Galego de Benestar está presidido e dirixido por políticos, e, polo tanto, a decisión de como se organizan as comidas nas residencias é política, e a forma na que desenrolan os pliegos que van a regular este servizo o deciden os políticos. E que sexa un catering quen se faiga cargo da alimentación dos usuarios da residencia en lugar de emplear as cociñas é unha decisión política. Que se valore máis a oferta económica que a variación dos menús é unha decisión política. Todo o que concerne a alimentación dos usuarios na residencia é un tema político. E se hai un problema, quen lle ten que dar solución son os políticos. Por iso, cando vostedes din que non se debe politizar este asunto, en realidade o que queren é precisamente despolitizalo, vacialo de contido e desatender as súas responsabilidades. O que queren é poñerse de perfil, facer como se non pasase nada, ignorar o problema a ver se a xente se cansa de protestar para que todo siga igual. O por que vostedes queren que todo siga igual non o sei. O que sí que sei é que se empeñan en que nada cambie. Outra das cousas que dixeron estes días previos foi que isto o facíamos polos votos, xa tamén a señora Rego medio o anunciou. E aquí é donde se delatan vostedes. Pensa o ladrón que todos son da súa condición. Porque precisamente iso foi o que fixeron vostedes durante 4 anos. Se cansaron de falar das persoas, dos servicios sociais, do servicio de axuda no fogar, todo por arañar un puñado de votos. E agora que gobernan, as persoas de repente deixaron de importarlles. Teñen os servicios sociais desmantelados. As traballadoras do servicio de axuda no fogar quedan na casa porque non hai quen lles diga a que domicilios teñen que ir. E agora que os usuarios da residencia protestan pola comida, poñen todo o seu esforzo en defender as bondades do catering en contra das demandas dos usuarios. Quen utilizou as persoas para os votos? Foron vostedes, señor Calvín. Dixeron vostedes tamén na comisión que non sabían quen era a plataforma, tamén o dixo a señora Rego agora. Volveu a repetir e tamén o volveu a decir agora que ninguén a chamou. Pois que sepan os veciños de Ortigueira que a señora Rego hai que chamala para que se entere do que pasa en Ortigueira. Que non vale que se poña de manifesto un problema nin na prensa, nin nas redes sociais, nin no propio pleno, porque a prensa di que non a lee e para as redes sociais di que non ten tempo, ainda que a verdade é que tan pronto a nomean xa sale enseguida a contestar. Tamén di que non contesta o correo electrónico do seu partido porque di que non está operativo. Que é o que non está operativo para vostedes, señora Rego? O correo ou o seu partido? Por certo, señora Rego, tamén lle faigo a mesma pregunta que lle dixo o señor Xal. A quen representa vostede neste pleno e neste asunto? A Xa ou ao PP? Porque moitos dos seus compañeiros de partido sí se puxeron en contacto coa plataforma, sí apoiaron a concentración do día 23 de febreiro e sí apoian esta proposta que hoxe traemos entre os 3 partidos.
Con quen consultou vostede a súa postura sobre este tema? Cos seus compañeiros de xa ou cos seus novos compañeiros do PP? Tamén a señora Cartello, se non está presente, pero é a portavoz do Partido Popular, e dixo na comisión que non sabía tampouco quen era a plataforma. Entón, se non o sabe, por que me acusan a min de ser la concejala de la plataforma, como fixeron nunha publicación do seu partido nas súas redes sociais? Se non saben quen ou quenes forman a plataforma, por que minten e por que acusan gratuitamente? Mais curioso é o do señor Calvín, que se presenta na concentración organizada pola plataforma, escoita todo o que ali se di, pero despois non a recoñece. A que foi a concentración? A apoiar a plataforma? A facer a foto? Ou a facer o paripé? E agora vamos a explicarles aos veciños por que os 5 partidos aquí presentes non fomos capaces de traer por unanimidade un acordo ou unha declaración institucional pedindo algo tan elemental e tan básico como unha comida digna para os usuarios da residencia. A idea xurde despois de que centos de veciños se concentrasen en apoio aos usuarios o 23 de febreiro e despois de que a propia plataforma nos pedise aos políticos e representantes públicos que tomásemos o relevo da sociedade civil coa reclamación política. Nos informamos da contratación do catering que se fixo no ano 2022 por 2 anos ata o 2024, con posibilidade de outros 2 anos prorrogables. A primeira prórroga remata o 31 de maio. A segunda sería ata o 31 de maio do ano 2026. A prórroga, por suposto, non é obrigatoria para ningunha das partes. Nos informamos tamén dos pliegos técnicos e económicos e vimos que se están incumplindo algúns dos criterios aos que se comprometeu a empresa de catering. Por exemplo, as comidas deben ser servidas alo menos 2 veces por semana nos centros residenciais como o de Ortigueira, pero todos sabemos que se está facendo unha soa vez por semana. Tamén a empresa do catering se comprometeu a unha rotación dos menús de 31 días e por eso obtivo unha puntuación pola que puido ter ese contrato. Esta rotación de 31 días significa que os pratos non se poden repetir durante todo o mes. A realidade é que moitos pratos se repiten, algún incluso ata 6 ou 7 veces cada 15 días. Estes incumprimentos, por tanto, poden levar directamente á rescisión do contrato da empresa de catering. É dicir, tanto polos incumprimentos como por estar xa nunha prórroga do contrato, a posibilidade de deixar de contratar ao catering e de que se cociñe na propia residencia é unha posibilidade real. Informámonos tamén da vinculación do Concello de Ortigueira co Consorcio, porque lonxe do que se dixo aquí de que o Concello nin picha nin corta neste asunto, a realidade é que o Concello de Ortigueira pertence ao Consorcio como moitos outros concellos de Galicia. E ten voz e voto na Asamblea Xeral do Consorcio que se celebra cada 6 meses. Polo que o Concello de Ortigueira sí ten moito que decir neste asunto e non podemos nin debemos lavarnos as mans como se fixo a todo agora, con un asunto que nos toca de cheo e no que temos que involucrarnos como Concello e como representantes dos veciños. E con esta información, os 3 partidos, Partido Socialista, Primeiro Ortigueira e Bloque Nacionalista Galego, decidimos preparar un texto para presentarlo ao Goberno do Concello e poder traelo ao pleno acordado por unanimidade. Esa era a intención. Pero nin o PP de Ortigueira nin a señora Rego, e xa quero recalcar o nome da señora Rego, non falar máis de xa, ningún deles decía estiveron pola labor deste acordo en ningún momento. Na única reunión que tivemos, que foi 10 días despois de trasladarlles o borrador do acordo, non presentaron ningunha sola proposta. O que sí que presentaron foron moitos problemas. Non lles gustaba o apoio á plataforma, non lles gustaba a proposta de non renovación da prórroga do catering, non lles gustaba que se falase de comida digna, nin que se plantexase o problema da calidade da comida. Acusáronos, eso sí, de que o que queríamos era botar a 250 persoas do catering ao paro e afirmaron que as protestas eran só de 3 persoas que seguramente, aínda que se cociñasen na residencia, nunca iban a estar contentas coa comida. A única solución que o alcalde foi capaz de plantexar nesa reunión foi que o Concello renunciase ao convenio, que o Consorcio se fixese cargo da residencia e todos os seus gastos. Pero é verdad que cando lle preguntamos se era iso o que quería facer, díxonos que non. E cando eu personalmente quixen explicar que sí había outras opcións, o señor Calvín díxome: non fai falta que explique tanto que non a está escoitando naide. Seguramente unha das poucas verdades que dixo. A ver se hoxe teño un pouco máis de sorte e me escoita alguén máis.
Un día despois desa reunión, a portavoz do PP nos pasa un texto totalmente baleiro de contido no que únicamente expresaba o apoio ao desexo dos usuarios de que se cociñase nas instalacións da residencia. Para vostedes, a reclamación dos usuarios de comer comida feita na residencia cada día é un desexo, un capricho, non unha necesidade, como se pedisen un jacuzzi na habitación ou unha piscina exterior para tomar o sol. Nin unha palabra da plataforma, nin das queixas sobre a comida, nin do apoio maioritario dos veciños de Ortigueira á concentración do 23 de febreiro. Por certo, señora Rego, vostede xa ni mandou proposta, damos por feito que a súa e a do PP son a mesma. Aínda así, os tres partidos volvimos a presentar outra proposta eliminando calquera tipo de connotación política, incluindo o texto que a portavoz do PP nos enviou. E nos deron a calada por resposta. E ante ese silencio, os tres partidos decidimos presentala como proposta conxunta. Eu, antes de entrar aquí, tiña a esperanza de que esta moción se aprobase por unanimidade, polo que comentou a señora Rego, xa me temo que iso non vai a ser posible. Espero que con todo o que lle levo dito a convencese, vamos a velo despois. Porque se algo comprobamos durante este tempo é que a presión social sí que funciona, que a protesta funciona, que a publicación na prensa da situación da residencia funciona, porque a empresa do catering fixo todo o posible por paralizar a concentración, dende publicidade encuberta nos xornais e nas redes sociais ata cambios nalgúns platos de comida, porque sí, é verdade que algún plato millorou. E isto conseguiron eles coa súa protesta, coa presión social, coa concentración que organizaron. Pero non é suficiente. Como decía Ernesto Sánchez Pombo na súa intervención o 23 de febreiro, non nos conformamos. Eles non se conforman e nós tampouco. Porque non estamos falando dunha pizca de sal ou de un pouco de grasa. E, por suposto, non se debe justificar que teñan que comer requente todos os días coas patoloxías das persoas, como fixeron vostedes nas súas declaracións públicas. Falamos de comer conxelado e requente 7 días por semana durante o resto das nosas vidas. Consentirían iso para vostedes e para as súas familias? Seguro que non. Por que os hai que condear a eles a facelo? Será tan difícil de entender que os usuarios o único que piden é comer como o resto da xente? Por que non se pode cambiar o sistema de alimentación nas residencias que sí teñen cociñas equipadas como a de Ortigueira? Cal é o motivo? De que depende? Do presuposto? É un tema económico? Pois agora mesmo o servicio de comidas está costando 1.260.000 euros ao ano para todas as residencias e centros de día de Galicia. Canto pode supoñer que se cociñe nas residencias que teñen cociña? O dobre, o triple. De verdade, a Xunta non ten de onde sacar eses cartos para que os usuarios da residencia coman dignamente. Estas son as ocasións nas que toca demostrar cales son as prioridades de cada un, se realmente nos importan as persoas ou non, se como representantes políticos estamos do lado da xente ou do lado dos intereses dos partidos. E por último, voulles facer un rogo. Pídolles que se non van a votar a favor porque pensan que os nutrientes polivitamínicos e multiorganolépticos que están recibindo os usuarios da residencia a través do catering son perfectos, eu regolles que todas as comidas que está pagando o Concello cando nos visitan conselleiros ou directores xerais ou delegados, que llas encarguen ao catering. Ríese o señor Ponce, seguramente a xente da residencia non lle causa tanta gracia. Pois eu digolles que lle encarguen ao catering, porque se é tan boa, seguro que os conselleiros se marcharán de Ortigueira plenos de nutrientes, e encima nos vai salir moitísimo máis barato do que estamos pagando ata agora. Pero eso sí, asegúrense de que sexa a comida que leva 7 días feita e conxelada. Rematou. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Ben, bueno, eu quero dicir que chegamos a un punto onde unha vez máis se nos vai dar a razón. O noso goberno durante 8 anos non foi tan mal goberno. En palabras que xa non digo que o recoñece o goberno, que moitas cousas pode o recoñecer, e seguro que nun círculo distinto que non sea o pleno o podría recoñecer e poderíamos falar deso. Empeorouse moitísimo no tema de servicios sociais, non quero entrar nese tema, pero vese, empeorouse moito. A señora Franco en reiteradas veces menciona cousas
que fan ver que este goberno é peor que o goberno anterior en moitos aspectos, e a min non me dá alegría dese tema, dame pena, non me dá gracia, señora concelleira de Servicios Sociais. Dígolle que me dá pena. Eu diríalle que esta moción, señor alcalde, se eu son alcalde, se eu fora alcalde, que non o son, e mentre fun, se me planteara esta situación, eu sacaría esta moción por unanimidade, sin ningún tipo de duda. Digo por unanimidade porque é un problema que está aí, un problema que está na residencia de ancianos, un problema que está dentro do Concello, e os problemas que están dentro do Concello tenos que resolver o alcalde e tenos que resolver o goberno, en primeiro lugar, porque é un problema do alcalde, un problema do goberno, e tamén é un problema da corporación, o cal, dende o goberno, se lle debe dar traslado para que entre todos intentemos buscar unha solución, cada un a que poida, pero que chegue a darse solución entre diferentes partidos, administracións, e cada un donde o poida facer. Nin eu personalmente, nin o meu partido, nin os meus compañeros de corporación, dentro do noso grupo, en ningún momento fixemos politización desta situación. Porque non se trata deso, non se trata de politizar isto. Trátase de, entre todos, poñer o ombro e intentar buscar unha solución, se hai, que non é fácil buscala, manifestar a protesta dos residentes na residencia que son veciños nosos, cando están aquí en Ortigueira son veciños nosos, e temosles que axudar en todo momento a sair adiante. Por iso, presentamos entre os tres partidos unha moción que recolle o básico, recolle as necesidades que hai, plantexamos ao goberno para que se unisen e a señora Rego tamén para que de aquí do Concello saíse hoxe unha declaración institucional que chegase a todos os organismos públicos e o Consorcio Galego de Benestar directamente do malestar que sentimos en Ortigueira. Estou seguro, segurísimo, que se en este momento estiveran simplemente cerca, a 6 meses, unhas eleccións municipais ou unhas eleccións autonómicas, algo que interesase, a resposta do goberno iba a ser outra, totalmente distinta, porque iban a intentar arañar uns pouquiños de votos e que, cando menos, non perder cuota nas eleccións. Como as eleccións ainda as vemos moi lexos, pois isto xa se irá olvidando e o de sempre. No 2027 xa se verá, vamos facer outras cousas, isto xa se irá tapando. Iso, ao fin e ao cabo, é politizar tamén a situación, non? De todas formas, de todos modos, xeitos, eu digolles que nós vamos a presentamos esta moción, levaremos esta moción a donde sexa, daremos publicidade á moción a través dos medios que consideremos oportunos, axudaremos aos residentes e non pararemos hasta que isto teña solución definitiva. De todas formas, como dixen en algunha ocasión, eu volvo a repetir outra vez. Temos 50 persoas as que temos que cuidar nun edificio que é noso. E ponos medo. Ponos medo cuidar 50 personas. 50 personas que eran as mesmas personas que hai poucos anos estaban en 8 ou 10 casas na miña parroquia, no meu lugar ou en moitos lugares de Ortigueira. Non é tanto. Se miramos e miramos outras institucións, as Promor, por exemplo, cantos son as Promor? E cantas persoas cuidan con moitos menos recursos? Asústanos levar a xestión dunha residencia de ancianos directamente dentro do Concello. Pois non é susto ningún. E menos cando podemos falar co Concello de Mañón, que tamén ten as súas necesidades e as súas persoas maiores, e podemos falar co Concello de Cariño, entre os tres concellos podemos facer unha mancomunidade, unha fusión de 3 concellos, pos cales vamos a ter bastantes axudas dende a Diputación e dende a Xunta de Galicia. Falar isto en este foro, no que é o pleno municipal, ou falar en outros, o primeiro que vai dicir moita xente, este está pa allá, este está loco, este non sabe o que está dicindo, quen leva a xestión dunha residencia de ancianos. Pois aquí en Ortigueira levaron unhas monxas, unhas religiosas, levaronla durante moitos anos, e non pasou nada. E siguen a levando en outros moitos sitios, e non pasa nada. E son 50 personas.
Son 50 personas que as podemos cuidar pois como se cuidan en outros sitios e, como digo, como se cuidaron en moitas casas, en moitas aldeas e en moitos lugares de Ortigueira. E deixamos, ahora mismo, pasar que estas persoas que están aí na residencia cheguen incluso a pasar fame e que non temos vergonza. Non temos vergonza. Eu non dou a cabeza, porque estou seguro que algunha persoa pasa necesidades de comer. E nosotros estamos aquí representando a un montón de veciños que só nos acordamos deles cando son as eleccións municipais. E o resto, temoslle medo a xestionar unha residencia de ancianos. Nos podemos facer eso. E o primeiro que temos que pensar, antes de pensar noutras cousas grandes que pensamos e que é difícil de conseguir, é cuidar aos nosos maiores. E iso eu non teño ninguna dúda de que si o podemos facer. O edificio é noso. Moitos dos gastos que hai no edificio pagámoslos nosotros dentro do Concello. Páganos os veciños e veciñas de Ortigueira. E ainda así non lles chega. E ainda así temos un consorcio que no seu momento aprobouse por os dous partidos, PSOE e BNG, co cal eu non teño por que estar de acordo. Se naquel momento tuvera opción a voto, o meu voto sería en contra, segurísimo. Eu aquí pasei por moitas situacións como alcalde. Situacións onde había unha persona que había que buscarlle sitio e non había forma. Había que aloxala por nun establecemento de hostelería, había que aloxala nun piso tutelado, había que buscarlle unha solución en Sada ou en Orense ou non sei onde. Non había como solucionar simplemente para darlle esa noite. Ou nun sitio quente onde se lle puidera dar de comer ou onde se puidera cuidar esa persona uns días. Non temos sitio. É tan triste que nunhas instalacións que son nosas, que pagamos os veciños, que non teñamos onde meter unha persona. E se temos unha persoa, como sabemos en servicios sociais, que require de un servicio de dependencia, ten que esperar 8 meses, 10 meses, ou o que sea, para que se lle seña reconocida a dependencia e a poidan cuidar. Un veciño noso. Eso é vergonzoso. Eu creo que esa que é a vergüenza máis grande pola que temos que pasar. Somos tan, perdonando a expresión, e digo por min como por demás, somos tan inútiles como para non poder darlle nosotros unha solución a este tema. O Consorcio Galego de Benestar que é o máximo, ou o mínimo, porque temos por que renovar a concesión con Consorcio Galego de Benestar. Pois non temos por qué. Se chegado o momento non nos interesa o servicio que nos dan e vemos que para as nosas persoas maiores que é mellor outro tipo de xestión municipal entre os 3 concellos, donde os nosos veciños teñan sempre un sitio donde estar se o necesitan, donde unha persoa maior que se atopa na súa casa que vive sola porque quixo vivir sola hasta o final e ao final non se defende e hai que mirar dela, ten un sitio donde metela, o quente, donde lle podemos dar de comer, donde lle podemos dar comida, e como se deu sempre, porque estas palabras novas, organolépticas, non sei que, non sei canto, propiedades químicas e tal, isto houbo toda a vida. E nosotros vamos a ver outras xeracións, ou nas veremos, que veñan detrás, que van a pensar, pois, o mellor de outra forma. Pero na nosa casa, como comemos? É que comemos? E que lles damos ás nosas persoas maiores que cuidamos, onde podemos cuidalas? Pois será o mesmo que comemos todos os días. E aí vai ser distinto. Vai ser diferente. Non sabemos facer unha sopa, non sabemos un caldo, un pescado, unha carne, unha verdura. Se é de proximidade, se pode ser ou non, pero como sexa, pero nosotros eso podémoslo facer. E aquí o que facemos é estarlle dando voltas a unha situación, a un catering que nos vende da zona de non sei onde, que é unha empresa que agora mellorou o seu servicio porque lle veu medo á situación e estamos lle dando voltas a eso cando nosotros a solución a temos fácil. Eu, dende logo, é moi fácil dicilo agora porque non estou presidindo este pleno, nin estou presidindo o Concello, nin son alcalde. Pero aseguro, e dou a miña palabra, de que se eu estuera aí en ese momento, quizás non volva a estar nunca máis en ese momento, en ese sitio, eu plantexaría ao alcalde de Mañón e plantexaría a alcaldesa de Cariño esta situación e cando menos estudiaríamolo e eu non vexo para nada unha situación difícil. Como digo, para finalizar, se as Promoro fai e o fixo
con moitos menos recursos e pasando moitos peores situacións, nosotros non vamos a poder facer entre 3 concellos como temos a nosa situación. Teremos que pedir, pero outros tamén piden. Este mismo modelo hai non outros sitios e non pasa nada, porque lle temos que ter medo. O que temos é que estar todos unidos, a corporación xunta, e dar un paso firme adiante en beneficio de todos. É o que temos que facer. E deixar as peleas políticas de se é un tema, se está politizado, se non está politizado. A finalidade cal é? Pois esa queixa que teñen, ese problema que teñen, e a necesidade que vemos, mellorala. Eu, mentre fui un alcalde, pasou esta situación, pasou outras veces, mellorouse. E agora volve outra vez a pasar. Volve outra vez a pasar. O que temos que facer entre todos é mellorar o tema. Persoa de cuidado para cuidar os ancianos, sabemos como se fai. Temos unhos servicios sociais con técnicos que, se queremos, poden axudar a este tema. Pódese facer. Temos 3 traballadores sociais, ou 5, ou 4, entre os 3 concellos, que poden dirixir a residencia perfectamente, rotándose. Non hai ningún problema. Necesitamos crear algunhas plazas de enfermería, cas súas rotacións. Pódese facer. Donde está o problema? Donde está o problema? Temos que renunciar a algo dos nosos concellos para crear este servicio humano que temos que facer? Pois renunciamos. Temos que deixar de facer algunha cousa que para nosotros consideramos moi importante por cuidar as persoas maiores do noso concello? Pois temos que facelo. Temos que facelo e deixamos eso, e deixamos eses lujos, esas cousas onde gastamos cartos e desviámolos para aquí, para esta situación social. E non pasa nada. Dígovos que se as persoas maiores que pasaron por moitas parroquias de Ortigueira, Mañón e Cariño nos oen debatir isto despois de todos os traballos que pasaron anos atrás para poder sair adiante e encima cuidar as súas persoas maiores, salimos de aquí todos a gorrazos. De verdade que eu sinto personalmente vergonza de que non poidamos darlle unha solución a este asunto. Nada máis. Moitas gracias. O que teño que dicir sobre este particular é que eu creo que todos estamos de acordo en que as persoas maiores, e non as persoas maiores, calquer persona, pois, coma dignamente. Isto eu creo que calquera dos que estamos aquí. Eu, escoitando o señor Muras, comparto moitas cousas das que acabas de dicir, e máis, eu creo que o problema nace, como decía antes a señora Rego, en aquel convenio que se fai e que a residencia, como decía vostede, e é certo, pois estaba, en aquel momento xa era do Concello, pero viña da Caridade Cristiana, e se decide políticamente, eso sí, políticamente, se decide que se ten que pasar a un consorcio que se generou naquel entonces e que iba a gestionar gran parte dos servicios sociais na Comunidade Autónoma de Galicia, 70 residencias e centros de día. E Ortigueira, pois, decide políticamente que se vai a adherir a aquel consorcio, verdad? Que naquel momento, pois, estaba o BNG, aquel vicepresidente da Xunta, pois, o señor Quintana, non? Valía 700.000 euros aquela residencia en cartos, acaba de dicilo o señor Muras, e ten razón, 700.000 euros valía, e se decideu porque non habería, pois, económicamente non sería viable, ou pensarían naquel momento, pois, que era mellor que o levara o consorcio, e de aquela maneira, pois, sacarse encima, pois, aquel peso económico, verdad? Pero non solo se deixou ir eso, que tamén, sino que deixamos de ter o control sobre algo que antes sí, que era a maneira de dirixir a nosa residencia. Dende o punto de vista da dietética, claro, e dende o punto de vista tamén moi importante de o plantexamento como residencia. Deixaríamos os veciños de Ortigueira e da comarca, pois, de poder acudir directamente a esa residencia, porque poderían vir calquera persona de Galicia. Podería vir un señor de Viana do Bolo, ou podería vir un señor de Camariñas, e o señor de Barbos, pois, tería que ir, ao mellor, pois, a Viana do Bolo.
Eso foi o que se fixo e o que se firmou naquel momento políticamente. Señora Franco, estaba vostede, por certo, naquel momento dos que estamos aquí, solo vostede estaba en aquel acto donde acaba de decir a señora Rego que por unanimidade os seus compañeiros votaron a favor e se adheriron a aquel consorcio. Claro, ora o que dice o señor Muras, e eu comparto moitas das cousas, e eu o dixen na comisión. O que me quixo entender, me entendeu, vostede, señor Franco, pois non me quixo entender, pero mire, o señor Muras sí que me entendeu. Porque podemos cambiar o paradigma, simplemente hai que facer o que acaba de decir, non se firma. Salimos do consorcio, oye, non está todo o mundo no consorcio, e iso é certo. O que temos que ver tamén, como concello, é que hoxe eso, que antes valía 700.000, hoxe vale 1.870.000. Claro, e acabo de dicir tamén o señor Muras, foi alcalde e o ten aínda na cabeza, claro, haberá que quitar de outro sitio, porque para todo non dá, claro. E haberá tamén, ao mellor, pois que ir ás administracións a que nos axuden a cambiar o paradigma. Agora acaba de dicir tamén outras cuestións que tamén son importantes e tamén as trae estudiadas. É dicir, ao mellor tamén interesa a Mañón, e lle interesa a Cariño e a Cerdido e ao mellor a comarca. Non estamos falando dunha gran residencia. Estamos falando dunha residencia de 50 plazas, con 48 traballadores. Por lo tanto, temos que ter claro que esos traballadores tamén van a ter que decidir se se quedan con nós ou se van co consorcio. Son funcionarios. ¿Vale? Están estabilizándose ahora mismo. ¿Vale? Entón, ao mellor non queren quedarse con nós, e se queren seguir no consorcio, ou ao mellor sí, e haberá que ver. Aquí temos o asesor xurídico de que maneira eso se podería encaixar. De todos xeitos, habería que facer un proceso selectivo de funcionalización de plazas porque estamos falando de plazas públicas. En todo caso, a cociña é o que nos interesa a todos, que todos estamos de acordo, e eu falei cos señores que viñeron a xunto de min, que foron tres sempre, non? Eu nunca falei con outros que non foran aqueles tres, que me viñeron en varias ocasións, comín con eles, incluso, e eles o que me decían é que eles querían, si podía ser, de facer a comida ali, que sería mellor e tal. E eu coincido con eles en que sí que sería mellor, sin duda ninguna. Como non vai ser mellor? Pero eso necesita un cambio de paradigma, e eso hai que leválo á asamblea do consorcio. Iso hai que leválo ali e dicirlles, oiga, como Concello de Ortigueira, que temos voz e voto, queremos expoñer que nos gustaría que na residencia de Ortigueira pois se cociñara ali e que se fixera con produtos de proximidade e demais. Eso significaría, se eles aceptasen, que automáticamente habería que generar un proceso selectivo para generar cociñeiros e cociñeiras en plaza pública. Por lo tanto, no capítulo 1 tería que haber crédito. Habería que facer un crédito, habería que convocar unhas oposicións, e iso non é un proceso que vaya de hoxe para mañá. Por lo tanto, eso habería que traballalo e sería para seguramente o seguinte convenio. Mentres tanto, mentres eso se fixese, pois habería que seguir pois con outra empresa, se esta realmente, como dicen todos, pois parece ser que non cumple nada, que a mí me extraña que pasaran os controles de seguridade e higiene alimentaria, pero bueno, xa non quero entrar niso. Mentres tanto que isto se dera e que houbera proceso de funcionalización e que as cociñas puderan funcionar con personal da administración, pois iba a pasar un tempo, non? E iso tamén generaría un gasto que tamén tería que estar contemplado. Por lo tanto, o cambio de paradigma, que é moi importante, de que modelo queremos facer, pois é moi trascendente neste caso, porque de aí derivarán as posibles logo accións que se emprendan. Isto é tamén moi importante que o teñamos claro, porque imagínense vostedes que finalmente pois o consorcio dice que non, porque o tería que implementar en outros 70 centros ou en 50. Tería que generar unha serie de plazas e demais. Entón aí estaríamos no seguinte paradigma de nos firmamos o convenio co consorcio ou non o firmamos. E nos vamos, como hai outros concellos que teñen residencias que gestionan eles, igual que hai outros concellos que gestionan guarderías desde o propio concello. Pero eso tería que ser
outra interpretación que teríamos que levar todos e económicamente tería que ser viable e tamén xurídicamente teríamos que buscarlle un encaixe a todo isto. Cuestión que non creo que sea doada, pero que seguramente pois se podería chegar a facer. O importante de todo isto é que ao final os nosos maiores teñan unha comida que non solamente sea apetecible, senón tamén que reúna as condicións para cada un deles. Eu me molestei e comentei co equipo directivo as 50 persoas que hai aí teñen de media 7 fármacos. O sea, consumen habitualmente 7 fármacos. Quer dicir que teñen patoloxías, son pluripatolóxicos. Por lo tanto, casi todos están a dieta. E iso significa que as cociñas teñen que preparar todas esas dietas. O que se dedica á restauración sabe que non é sinxelo, non é doado. Por tanto, ese tamén é un dos problemas que se plantexan. Todos son salvables e todos son solucionables. Por suposto que sí. O que temos que ter en conta é a donde queremos chegar e de que maneira. Si o podemos solucionar co Consorcio Galego e o Consorcio Galego nos di que está disposto a facer estes cambios, non só para nós, seguramente teria que cambiar o paradigma para moita xente, me imagino eu, non o sei, pero sí para nós. Entón, a partir de aí, nosotros teríamos que ter en conta que cambiarían as condicionantes. Antes o decía a señora Rego, e ten razón, a ela tamén lle gustaría que ao mellor un veciño de Loiba puidera quedarse na residencia de Ortigueira, ¿no? E non irse hacia unha residencia de outra provincia, verdad? Claro, vamos a cambiar ese paradigma tamén como era inicialmente antes de entrar no consorcio, solamente vamos a tocar o asunto da comida, quero dicir, o que dixo antes o señor Muras é importante facer esa reflexión e eu creo que iso necesita, pois, de lonxe do tema político, de un enclave para decidir isto de unha maneira seria e de unha maneira razonable, e se somos quen de podelo plantexar en esos términos. Mentres tanto, o que cabe é para a semana que ven temos a asamblea do Consorcio Galego, onde temos voz e voto. Eu plantexarei, e constará en acta, que queremos que se cociñe in situ, que queremos que se faga con produto de proximidade e que queremos que a residencia de Ortigueira, os seus 49, que teñen agora 50 residentes para os que está destinado, e máis as plazas de centro de día 10, que teñen que coman comida que se fai e elabora ali. Que resposta vamos a ter e en que términos? Pois o veremos estes días, será a semana próxima. A partir de aí tomaremos nosotros tamén as nosas decisións e seguiremos actuando aí sí políticamente para intentar levar a sardiña a nosa ascua e que ao mellor nos levemos el gato al agua e que consigamos los objetivos que tenemos todos en la cabeza, que yo entiendo que son los mismos. Todos queremos que a xente maior coma dignamente ben e estén ben tratados. Antes o dixo o señor Xal e é certo. Queda por descontado que o personal da residencia os trata de 10. E isto quero que quede meridianamente claro. O trato que se lles dispensa, e aí sí, o 80% das persoas dos 48 que están aí son do Concello de Ortigueira, son de aquí. E iso é tamén para que nosotros reflexionemos, porque eu falei con moitas delas e non lles gusta para nada ver que traballan na residencia de los horrores, que non é verdad, que non é verdad. Eles as tratan e elas as tratan perfectamente e moi ben, e máis, eses usuarios, todos cos que eu falei, me dicen que lles dispensan, e o acaba de dicir o señor Xal, quero entender que tamén falou con eles, e que lle dixeron o mesmo, que os tratan impresionantemente ben. E iso é moi importante. E o que ten que quedar claro é que aquí non hai ningunha residencia dos horrores, nin se lle dá comida podrida a ninguén, porque son elas, non o catering, os que lle poñen encima da mesa. E eu non conozo a ningunha persoa que traballe aí que sería capaz, que tería o cuajo a poñerlles encima da mesa esa comida podre.
Por tanto, como sabemos todos os que estamos aquí, que iso non é verdad, que iso non é así, porque non o permitirían, pois eu quero desde aquí agradecer o traballo que están facendo. Sei que o están pasando moi mal, a naide lle gusta ver que o seu posto de traballo, a súa residencia onde presta servicios desde fai moitos anos. A maior parte delas levan moitísimos anos traballando aí. E traballaron na pandemia, e dormiron ali. E aínda mo dicían outro día varias delas, non? Por tanto, temos que ter en conta de que o que queremos é que coman dunha maneira digna, que se faga nas cociñas de Ortigueira, creo que todos o temos claro, e vamos a loitar por iso. E iso é o que nos ten que unir, eso, e non outra cousa. A partir de aí, salirá como salla e políticamente pois veremos de que maneira, unha vez que nos contesten, pois as accións que emprendamos para poder cambiar eso ou cambiar el paradigma totalmente, e nadie nos obliga a estar en el consorcio. Por lo tanto, teríamos que plantexar ver outras solucións que poderían pasar, como dixo o señor Muras, pois por outro tipo de paradigma diferente e de interpretación da propia residencia. Querían outro, por alusións ou algo, non sei, alguén máis? Sí, por alusións, sí. Cando queira, bueno, facemos unha... Vale, señora Rego. Bueno, eu quero lle contestar a Marco e sí que quero decir que en todas as reunións con quen, bueno, creo que xa o así o transmití nas reunións, que estábamos todos de acordo niso e sí que foi certo que non me vou dicir a palabra, pero que sí que con quen estaba eu máis de acordo no puntos de vista era co señor Muras, e si o trasladei tamén na comisión informativa, e tamén é certo que desde o seu partido non se politizou absolutamente nada. Hai no que dicir tamén. Pero agora o tema que se trata é poñer en funcionamento a cociña, que é para que todos sí que estamos de acordo. E con referente ás preguntas que me fixo o señor Xal, mire, eu non faigo política solo pos 257 votos que tuven, porque se vostede chega a ser alcalde, se solo fai política para os que votan por usted, vai. Faigo política para todos os veciños e as veciñas. E eu son a persona que ten voz e voto e que teño a responsabilidade. Eu non sei con quen falou vostede do partido. Eu estou arropada, saben as persoas perfectamente do meu traballo, as persoas que teñen que estar no meu equipo, as persoas que teñen que estar. Eu non sei con quen falou vostede, pero cas outras persoas que están no meu equipo en contacto casi todos os días non podo dicir, porque algunha é difícil de pillala, pero precisamente falo habitualmente con elas. Entonces tampouco se crea todo o que lle digan, señor Xal. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Rego. Señor Xal. Sí, grazas, señor alcalde. Bueno, que teña 257 ou 252, revisou os cálculos, é indiferente, non? Voto arriba, voto abaixo. Pero, bueno, vostede, entendo que todos os que estamos aquí e todas as que estamos aquí representan unhas siglas e representan un partido, non a unha persoa individual que ten a portavocía ou o cargo que estamos representando. Despois, faime bastante gracia o do señor alcalde, que en vez de mirar para o futuro ten tendencia a mirar sempre cara atrás, para o pasado. Fala dos anos 2000, cando gobernaba o seu propio partido, que o PP. Hoxe en día gobernan vostedes tamén gobernan a Xunta e os problemas siguen sendo os mesmos. Enchese esa boca de moito co de falar do bipartito, un bipartito que durou 5 anos, ata 2009. E, aínda que se aprobase no 2007 a concesión ou a cesión da residencia ao Consorcio Galego, non contan vostedes que a cociña da residencia Dolores Díaz Dávila funcionou ata máis ou menos o 2012. E sobre o ano 2014-15 apareceron as primeiras queixas. E aí, pois vostedes tamén din, é que os problemas empezan agora, desde que está o bloque, pois vostedes o que intentan sempre é instrumentalizar e apagar os lumes. Pero en vez de apagalos, vostedes tamén teñen tendencia a botarlle máis gasolina. Como xa dixen tamén anteriormente, nós non politizamos este asunto. Foron as propias persoas residentes que viñeron a nós a comentarnos o problema, porque a administración municipal, a administración nacional, pasou deles, non lles fixo caso.
Entón, cando as persoas non se lles fai caso, pois, que lles queda? Acudir á oposición. E nós demosles voz e fixemos de altavoz as súas queixas. Se despois vostedes interpretan que iso é politizar, pois, non sei, nesta vida penso que prácticamente todo o que facemos é política, e todo o que facemos aquí é política. E o do Consorcio Galego, en definitiva, tamén é unha causa política, xa se comentou aquí e xa se viu como leva funcionando. E se vostedes tamén consideran que o Consorcio é tan malo, o bipartito, o que tanto acuden, rematou no 2009. Pasaron 16 anos. Tiveron tempo suficiente nestes 16 anos de goberno do PP na Xunta de Galiza de cambiar este modelo, non? Non acudir agora, bueno, non chegar a 2025 e que a culpa do bipartito, do PSOE, do Bloque, de Quintana, persoas que xa nin sequera están en política, nin Touriño, nin Quintana, que están retirados, están en activo. En cambio, vostedes sí que levan 16 anos gobernando Galiza e xa vemos como vai Galiza. O de recuperar o rural, que o están matando. Pois o mesmo están facendo coas residencias, que vostedes o que fan é destinar todos os cartos a entidades privadas. Pasa na sanidade, pasa nas residencias, pasa nos colexios, pasa absolutamente en todo. Pois vostedes non pensan nas persoas, pensan nos cartos e encher os petos dos seus amigos e das empresas amigas. Pero bueno, aquí tamén vemos que vostedes falan moito de que non están de acordo co consorcio, pero mesmo tamén o defenden. A min gustaríame que deixasen claro a quen defenden, se o consorcio, as persoas residentes ou a quen. Pero o seu discurso realmente é un pouco ambiguo e tamén contradictorio, non? Están a favor da xente, pero a favor do consorcio. Están en contra do consorcio, pero están en contra da xente. Entón, aclárenos con quen están e que queren. Porque nós témolo claro e témolo. Bueno, xa o dixemos en 2024, que foi creemos unha cociña na residencia e que a partir desa residencia tamén se cree emprego local, apoiando os comercios locais e conseguindo produtos de quilómetro cero que se coñece hoxe en día. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Bueno, eu aquí o único cambio de paradigma que vexo é que hai 4 anos vostede acusaba ao señor Muras de maltratar a residencia, entre outras lindezas, entre outro número de insultos que están publicados nas súas redes sociais, e hoxe pois todos son alabanzas ao señor Muras. Eso sí que é un cambio de paradigma e non todo o que comentou vostede. Eu estou un pouco cansada tamén de que me queira a min botar as culpas de todo, porque non é que fose culpa de Quintana e tal, é que a culpa era da señora Franco. Eu marchei no 2007. Eu era concelleira de outras cousas moito menos importantes que os asuntos sociais, porque nin era, nin son experta en esos temas como é vostede. Seguramente o que naquel momento era concelleiro de asuntos sociais, que era o señor Francisco Carrodeguas, seguramente el lle pode explicar moitísimo mellor que a min o porqué daquela cesión. Por certo, teñolle moitísimo aprecio e o maior dos respetos tanto ao señor Carrodeguas como a todos os compañeiros de corporación, e non falo solo dos que eran do meu partido, sino tamén do Partido Socialista, do Partido de BNG daquela corporación. O que se comenta, como comentan os propios do BNG, seguramente sexa certo, que o que viña daquela co señor Quintana, cando se fixo a cesión e se creou o consorcio, se fixo a cesión da residencia, pois parece ser que o que viña da man do señor Quintana era vostede, señor Calvín. Entón, a ver se de tanto querer buscar culpables por todas partes, ao final vai acabar sinalándose a vostede mesmo. Ten razón o señor Sal, vostede di unha cousa, pero tamén di a contraria. A mí me gustaría, porque na comisión nos dixo unha cousa, ahora parece que, como escotou o discurso do señor Muras, xa di o contrario. Entón, a mí me gustaría que se aclarase e que nos dixese, que lle dixese aquí a xente, se vostede está disposto a que o Concello de Ortigueira saia do consorcio. Pero sexa claro. E por último, di vostede que estamos todos de acordo. Pois estamos todos de acordo, saquemos esta moción por unanimidade e deixemos de discutir sobre cousas que non veñen a conto. Gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Eu simplemente, unha última reflexión que me quedou, porque eu sigo dando voltas a
a buscar unha solución real e boa para os residentes e para o Concello, para os que están agora e os que veñen despois. Eu digo unha cousa, en esa asamblea que vai a ter agora dentro de uns días no Consorcio Galego, aparte de expresar pois a intención do Concello, a intención do Pleno, que lle estamos dicindo todos os membros da corporación, pregunte máis cousas. Pregunte o presuposto que ten o Consorcio para a residencia de anciáns de Ortigueira. Desglosado en ingresos e gastos. Digo ingresos e gastos porque os residentes tamén pagan. Os residentes, eu creo entender que unha parte das súas pensións tamén as aportan ao Consorcio para os seus cuidados. Despois, o que descoñezo é canto aporta a Xunta de Galicia. Eu sei que para o Servicio de Axuda no Fogar, que non ten por que ser igual, pero para o Servicio de Axuda no Fogar, a Xunta de Galicia, quen ten, que é o organismo, a administración que ten as competencias en dependencia, digamos que son os responsables de cuidar as persoas maiores dentro da comunidade, en Servicio de Axuda no Fogar apórtanos 12 euros a hora para cuidar as persoas nos seus domicilios. A outra parte, unha parte sufraga a Diputación e outra o Concello de Ortigueira. Pero, en ese caso, a Xunta de Galicia aporta 12 euros hora para o cuidado das persoas maiores. E gustaríame saber na residencia canto aporta, que non ten por que ser esta cifra, digo, nin é unha cifra para comparar, pero gustaríame saber canto aporta a Xunta de Galicia ao Consorcio para cuidar os 50 residentes máis 10 persoas que temos de centro de día. Eu que si sei, polo contrato da empresa de catering, que a empresa de catering lle pagan 8 euros día pola comida, creo recordar. Por 8 euros día, digamos que 4 comidas máis as necesidades que teñen intermedias, pois, bueno, moito non se lles pode dar, porque son 8 divididas entre desayuno, comida, cena, merenda, máis outras necesidades que teña, pois, de un zumo, 2, un yogur, ou 3, ou o que sexa, non? Logo son 8 euros para todo eso, non? En canto ás dietas, que decía as dietas nas casas tamén hai que facelas. En outras residencias, pois, seguro que en Aspromor, en outros centros, tamén fan comida para a dieta individual ou grupo de persoas que teñen as mesmas necesidades pola súa saúde. E tamén me gustaría saber outra cousa. No centro de Ortigueira, cantas persoas, por curiosidade, pero gustaríame sabela, cantas persoas hai do noso Concello, cantos hai de Mañón e cantos hai de Cariño. E despois, fora da residencia de anciáns de Ortigueira, persoas con necesidade de estar nunha residencia, cantos hai fora deses 3 concellos e onde están. Gustaríame, se puidera traer eses datos, eu agradeceríalle moito porque son uns datos de partida para que cando menos nosotros puidéramos empezar a falar sobre este tema. E repito o mismo para finalizar, non vos asuste en ningún momento dar o paso a saírnos do Consorcio e cuidar as persoas residentes nosotros mesmos. Non vos asuste, para nada. Nosotros estamos aquí porque os veciños nos puxeron para que os representáramos. Pois tamén temos que ter valor para poder dar pasos importantes que vos aseguro que non pasa absolutamente nada. Non pasa nada. Aumentar o presuposto xa o temos que aumentar, porque xa vemos que non nos chega. Por outra parte, a Xunta tenos que dar o que, como digo, que ten a obligación e ten a responsabilidade e as competencias de cuidar as persoas maiores, tenos que dar o que nos ten que dar. Se somos mancomunidade, por parte da Diputación xa recibimos máis cartos como outras mancomunidades que hai, temas de bomberos, recollidas de lixo, bueno, o que sea. Pois aquí faremos unha mancomunidade máis. Se nos dá máis porque é entrecerdido, pois que entrecerdido, tamén. Non temos problema por eso, somos 4 concellos. 3 concellos, un de goberno Partido Popular, bueno, todos os concellos agora, do goberno do Partido Popular. Bueno, se gobernara outra formación política, pois diría exactamente igual.
Se gobernara do PSOE ou que sea, pero goberna o Partido Popular. Pois máis fácil para chegar a acordos. Eu digo-vos, armadevos todos, os 13 que somos, de decisión, xa non digo valor, de decisión, e adiante. Que non pasa nada, non nos pasa absolutamente nada. Tiramos para adiante e xa está. E as traballadoras das residencias de ancianos tampouco lles vai pasar nada, porque teñen unha plaza pública e non teñen que irse para ningún sitio. Xa miraremos a forma e xa buscaremos a maneira de acollela entre os 3-4 concellos. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. Nada, eu reiterar o que dixen antes. É un tema de paradigma, é un tema de, en primeiro lugar, ir á asamblea do consorcio e expoñer o que queremos facer e ver se eso se pode facer. Se a resposta é afirmativa e se pode facer directamente, pois, oye, adiante. Que non e non o ven e tal, pois aí teremos que plantexarnos máis cousas. E aí estou con... E non porque diga vostede, señora Franco, que tal, non? Cando unha persona pois razona o que está dicindo, pois, oye, se está de acordo, claro que sí. E o dixen na comisión, eu tamén, non sei se me escoitou vostede ou non, pero lle dixen que era un tema de paradigma, un tema de interpretación, un tema de decidir que se quere facer. O consorcio tiña claro o que quería facer cando se constituíu, que era organizar os servicios sociales de Galicia, da mesma maneira, cos mesmos criterios. E a iso vostede se adheriu. Non dixen outra cousa, nin falei irrespetuosamente da xente que o fixo, simplemente que se fixo eso. Se lle mandou a gestión ao consorcio, e o consorcio decide o que quere facer. A partir de aí, estou co señor Muras, si estamos de acordo ou non. En este caso non estamos de acordo ahora mismo. Por tanto, hai que plantexalo na asamblea, donde temos voz e voto, e donde vamos a defender. E vamos a decir que queremos que esa cociña se poña en marcha. Iso non vai a ser rápido. Como dixen antes, necesitas uns procesos selectivos, os cociñeiros salen de plazas públicas, son residencias públicas, non son residencias privadas, por tanto, se teñen que facer desde a función pública e iso vai a levar un tempo. Por tanto, tamén o temos que ter claro. E agora van a cumplirse as prórrogas e estas historias que tamén temos que ter na cabeza. Por lo tanto, se acercan tempos onde temos que decidir, tomar decisións e ver o que máis nos interesa como Ortigueira, como concello. E aí estaremos, e non vos quepa dúda ninguna que se vai a loitar para conseguir o que creemos que ten que ser, e agora mismo pois o que ten que ser é que se cociñe nas cociñas de Ortigueira e que se faiga con personal funcionario, cociñeiras, cociñeiros, pinches, etc., un personal funcionario que sean quen de facer as dietas adecuadas que necesitan esos 50 usuarios que, como dixen antes, son pluripatolóxicos e necesitan ese tipo de dietas especiais na súa maioría. Por lo tanto, vamos a votar esta moción. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Prospera, moitas gracias. Pasamos logo ao orde do día que tiñamos establecido, que era a moción do señor Xal, moción do concelleiro señor Xal Orizales, integrante do Grupo Mixto, sobre a execución do programa do Fondo de Transición Xusta en Galicia. Ten a palabra o concelleiro señor Xal Orizales para dar lectura a dita moción, a cal foi dictaminada pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de marzo do ano 25, con voto a favor da concelleira integrante do Grupo Mixto, 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PP, PSOE e Primeiro Ortigueira. Cando queira, señor Xal. Sí, moitas grazas. Como portavoz do Grupo Municipal do BNG no Concello de Ortigueira, e ao abeiro da legislación vixente, presentamos a seguinte moción sobre a execución do programa do Fondo de Transición Xusta na Galiza. Exposición de motivos. Segundo expón a Xunta no seu documento Fondo de Transición Xusta, situación do programa de xuño de 2023, a Comisión Europea creou o mecanismo de transición xusta como ferramenta clave para garantir
que a transición cara a unha economía climáticamente neutral ocorra de maneira xusta. Este mecanismo asegurarase de que as comunidades afectadas, as autoridades locais, os interlocutores sociais e as organizacións non gubernamentais estean involucradas. Para continuar enunciando como obxectivos do Fondo de Transición Xusta, mitigar os efectos negativos da transición climática, prestando apoio aos territorios máis perxudicados e aos traballadores afectados, e promover unha transición socioeconómica equilibrada. O programa foi aprobado por decisión da Comisión Europea o 20 de decembro de 2022. Logo da súa elaboración polo Estado, en colaboración coas comunidades autónomas afectadas, e a súa aplicación é 2021-2027, máis cunha maior intensidade de aplicación nos primeiros anos, o 66% entre 2022 e 2023, chegando ao 87% no 2025. O marco normativo comunitario aplicável aos fondos europeos estruturais e de investimento no período de programación 2021-2027 está constituído basicamente polo Regulamento UE 2021-1060 do Parlamento Europeo e do Consello de 24 de xuño de 2021, pola que se establecen as disposicións comuns relativas ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional, ao Fondo Social Europeo máis, ao Fondo de Cohesión, ao Fondo de Transición Xusta e ao Fondo Europeo Marítimo, de Pesca e de Acuicultura, así como as normas financeiras para ditos fondos e para o Fondo de Asilo, Migración e Integración, o Fondo de Seguridade Interior e o instrumento de apoio financeiro á xestión de fronteiras e á política de visados. Este regulamento, no seu artigo 63.1, define que a subvencionabilidade do gasto determinarase baseándose nas normas estatais, salvo que no mencionado regulamento ou nos regulamentos específicos de cada fondo ou baseándose neles se estableceran normas específicas. Na aplicación do mencionado precepto apróbase a orde HFP 1414-2023, de 27 de decembro, pola que se aproban as normas sobre os gastos subvencionáveis dos programas do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e do Fondo de Transición Xusta para o período de programación 2021-2027. A cantidade asinada a Galiza do Fondo de Transición Xusta foi duns 111 millóns de euros, o 18,8% total, moi por debaixo do que debera corresponder atendendo a criterios de destrucción de emprego, do que se resta o 4% para programas estatais transversais do Instituto de Transición Xusta. A súa xestión corresponde á Xunta, coa supervisión do Ministerio de Facenda. Os obxectivos e actividades figuran no programa do Fondo de Transición Xusta 2021-2027, que, no relativo ao ámbito territorial das axudas, subliña a especial atención aos concellos de transición xusta que se establecen nos protocolos de actuación dos convenios de transición xusta da Galiza, Meirama e As Pontes, nomeadamente 5 no primeiro deles, Carral, Cerceda, Laracha, Ordes e Tordolla, e 14 no segundo, Cabanas, A Capela, Cerrido, Ferrol, Mañón, Moeche, Monfero, Muras, Ortigueira, As Pontes, San Sadurniño, As Somozas, Vilalba e Xermade. Nos orzamentos da Xunta para 2025 figuran un 54,7 millóns de euros dos fondos de transición xusta, xestionados na súa maioría pola Consellería de Industria, co IGAPE e o INEGA, e menor contía polo de emprego. Na actualidade, a primeira ten abertas distintas convocatorias de mellora da sustentabilidade enerxética para empresas industriais e de instrumentos financeiros para grandes empresas xeradoras de emprego. Ten outras xa pechadas, pero sen resolver, caso das PEMES. Outras xa resoltas como a dos centros digitais e unhas 6 liñas están aínda pendentes de convocar. Nas bases das convocatorias públicas de axudas non se respecta dito principio de especial atención aos 19 concellos, como establece o programa, recolléndose nas bases, no mellor dos casos, uns 10 puntos de 100 ou 5 de 103, e mesmo excluindo en todas elas os concellos de Muras, Xermade e Vilalba. O caso da Consellería de Emprego é máis preocupante, xa que os case 7 millóns de euros do Fondo para a Formación están a ser destinados a actuacións unilaterais, non informadas nin consensuadas, e sen convocatoria pública, e deixando fora a formación regrada nos concellos afectados. Por todo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno do Concello de Ortigueira a adopción dos seguintes acordos. Demandar da Xunta de Galiza a paralización das actuacións e convocatorias de axudas con cargo aos fondos de transición xusta que non estean resoltas e con adxudicación sen firme, mesmo chegando a recorrer xudicialmente as mesmas. 2. Requerir da Xunta de Galiza a revisión das actuacións e das bases das
das convocatorias de axudas con cargo ao Fondo de Transición Xusta para focalizar ditos recursos dentro das zonas de transición xusta definidas no protocolo de actuacións dos convenios de transición xusta de Meirama e As Pontes, sen exclusión algunha dos concellos incluídos no mesmo. E punto 3, iniciar previos os trámites necesarios os procedementos legais acaídos no caso de non ter compromiso firme por parte da Xunta de atender as demandas anteriores antes do 4 de maio de 2025, data de remate do primeiro prazo de solicitude de todas as convocatorias abertas de axudas con cargos aos fondos de transición xusta. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu estou de acordo que seguramente a Galicia lle correspondería máis de os 111 millóns de euros. Ahora ben, que eu creo que se lles podería, non sei se estamos en plazos e non, pois que faigan un incremento deses 111 millóns de euros. Hai varios puntos nos acordos que pretendemos, bueno, nesta moción, recorrer xudicialmente. Non, sí, para iso necesitamos consignación presupuestaria, me imagino, para iniciar a demanda a estes, o sea, se acordamos isto, temos chegando a recorrer xudicialmente ás mesmas, o sea, iniciar un procedimento xudicial contra a Xunta de Galicia, é o que estou entendendo. E no punto 3 tamén, non? Os procedementos legais, iniciar os trámites necesarios aos procedementos legais acaecidos no caso de ter compromiso firme por parte da Xunta de volvelos, nos casos tamén, iniciar un procedimento xudicial. Eu non sei se a utilizar, bueno, a aprobar aquí unha cuantía no caso de iniciar, se isto se pode tramitar, vamos. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias. Bueno, eu penso que en Ortigueira o problema non é tanto os cartos que nos asignan como a capacidade de xestión de quen nos goberna. En marzo de 2023, o Instituto para a Transición Xusta nos concedía 759.000 euros para o proxecto Equipamentos vinculados ao Sendeiro Litoral, proxecto que, 2 anos despois, non sabemos nada del, non sabemos se vai executar, se non, se hai cartos, se os perdimos, se vai executar parte. Nosotros, polo menos, non sabemos que pasa con este proxecto. E xa van 2 anos que nos concederon os cartos. No ano 2024 se solicita a este mesmo Instituto de Transición Xusta unha axuda para un proxecto denominado Centro de Transformación de Excedentes Agrícolas e Adecuación de Espacio para a súa venta presencial online, un proxecto cun importe de 623.000 euros, que veu rexeitado en xaneiro deste ano, según di a resolución, por ser un proxecto non financiable. O importe da redacción do proxecto que pagou o Concello de Ortigueira foron 16.784 euros. A min gustaríame saber que vai a pasar agora con este proxecto e con estes cartos. Na subvención do Fondo Adicional ao Fondo de Cooperación Local do 2024 para o cambio dos focos LED nas instalacións deportivas, devolvemos máis de 41.000 euros que tiñamos xa concedidos porque non foron capaces de xestionar ben esta subvención e as licitacións. A do ano 2023, que tiñamos concedidos 140.000 euros, dai a cabeza a señora Rego, pois xa me dirá, tamén lle deu eu a cabeza, porque son moitos cartos que perdemos. A do 2023, tiñamos concedidos 140.000 euros para o cambio das caldeiras do CEIP, renunciamos tamén a esta subvención. Entón, señor Salo, o problema de Ortigueira non é que non nos den cartos, o problema é que temos un goberno que non sabe xestionar os cartos que nos dan. Nada máis que decir, moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Bueno, eu aquí tiña a palabra na boca do que acaba de decir a señora Rego. Nos podemos reclamar da Xunta de Galicia o que sexa, podemos instar, podemos denunciar, podemos facer o que sexa, ou ao Instituto de Transición Xusta, a Europa, onde sea, pero se non aproveitamos os cartos que nos dan, que vamos a reclamar? Porque é o que vexo.
Nós pagamos aquí ano 2023, eu ainda estaba no primeiro semestre, deixáronse encargados e pagados proxectos importantes. Un deles non sei se refire a ese do Sendeiro Litoral, pero, bueno, eu entendo máis como o albergue de Loiva, que eran 800.000 euros, máis a zona do Murito, que xa lles tocou a ustedes arreglar o tema da lámina de agua con costas, o cal o vi moi ben, e eu felicito por eso, que eu en ese momento non o puidera arreglar, non me dera tempo, arreglouno despois o seu goberno, o señor Valentín, co jefe de marcación de costas. Bueno, todo eso quedou claro, está ben, pero, bueno, era unha cantidad moi grande, tanto para arreglar o escolar de Loiva como para esa zona do Murito. Eran algo máis de 800.000 euros, creo recordar. Se non lles gusta facer un albergue en Loiva, porque naquele momento, pois, bueno, parece que non era o que lles gustaba facer, que querían facer, pois, un centro de día ou que sexa, bueno, pois habrá forma de reformular o proxecto, e, se é posible, habrá forma de reformular o proxecto e facer o centro de día, que era o que a vostedes máis lles gustaba. Si pode ser. Si non pode ser, eu que lles digo que non perdan esa subvención de casi 1 millón de euros, donde xa se pagou o proxecto e se fixeron todos os trámites que foron moi largos de facer e, como ven, non son fáciles de conseguir 800.000 euros, porque agora presentaron vostedes un proxecto para un centro de transformación de produtos agrícolas que era 600.000 euros e, como ven, pois non o deron, porque non entra dentro das bases como proxecto financiable, subvencionable. Non é fácil conseguir proxectos e que non los den do Fondo de Transición Xusta. O que digo é que se non se pode cambiar para ese centro de día de Loiva, que sigan adiante co que é o albergue, que non vai pasar nada. Habrá que darlle uns anos a utilidade de albergue e se vostedes ven eses 4 ou 5 anos o requerimento que pidan que como albergue pois non funciona, o que son, pois, cuberta, paredes, carpinterías de ventanas, portas e todo eso, vai quedar todo novo. Porque 800.000 euros nun edificio como aquel é moito diñeiro para que nos quede novo. E despois xa se lle dará o uso que sexa, non? Había unha parte que iba como centro social e outra parte como albergue. Eu creo que todo eso é reutilizable e que non deixen perder esa subvención porque teñena concedida. Perder eso é moi grave. Despois, a outra que se referían, eu creo que é un proxecto noso tamén, me parece, se non é si pido perdón, porque non me acordo agora mesmo, pero eu creo que o tema das caldeiras do colexio que o deixamos presentado nosotros como proxecto antes de sair da alcaldía, me parece, non estou seguro. Bueno, e iso tampouco, era unha necesidade que había, fixamos outras cousas no colexio, era, digamos, que a seguinte fase, que era facer o tema de calefacción e climatización do centro, e quedaron os cartos tamén conseguidos. Non os perdan. Gustará máis, gustará menos. Poderase facer dunha forma ou de outra. Eu non fixen o proxecto. Son ingeniero, faigo proxectos, pero ese non o fixen. Fixo outro proxectista. Eu non me meto no traballo de outro proxectista. Non sei se o fixo todo ben que se pode facer. Igual que o escolar de Loiva, non? É máis o Sendeiro do Litoral e máis o Murito. Pero non perdamos eses cartos. Agora perdeuse isto, que para min era importante tamén, o centro de transformación de produtos agrícolas, gustábame a idea, de feito tuveramos aí varias veces na cabeza para presentar eso, despois, bueno, fixose Moeche, como xa a nivel comarcal nos parecía algo un pouco repetitivo, deixámoslo así, pero gustaría metelo en Ortigueira e esta, pois, era unha ocasión. E dame rabia que se perdera, que, vamos, en este caso non foi culpa do goberno, foi culpa das bases. Perdeuse o diñeiro do proxecto porque se enfocou mal hacia esa línea de axudas que, polo que sei, que a min tamén me ten pasado algunha vez, que presentamos os proxectos a ver se non lo dan e despois ao final, pois, bueno, non lo dan porque non acaban de cumplir. Pero hai que tirar moitos tiros e para que algúns se acerten, non? Bueno, eso. Entonces é o que quero decir, que antes de pedir todo eso que nos pide o Senesal, cousa que eu estou de acordo, que nos den máis, nosotros aquí, este é un pequeno tirón de orellas para o goberno,
eu creo que debemos de aproveitar as axudas e non perder esas subvencións. Gústenos, non nos gusten. Veñan do goberno anterior, non nos veñan. Proxectos deste tipo ou proxectos doutro. Pásaseme agora pola cabeza o centro social pequeno que íbamos facer aí na Madalena. Por que se deixou perder eso? Gusta ou menos, bueno, non entendo. Esas cousas a min, personalmente, non me gustan. Creo que nas paga ao final son os veciños, sexan os da Madalena, sexan os de Loibas. Bueno, eu creo que aí que debemos de ter un pouco máis de luces a todo este tema. Se ao final vades ter tempo de sobra a facer proxectos vosos e presentalos e vendelos como tal. Acabamos de aprobar hai 2 días un proxecto do parque infantil para a zona da Alameda, que vai ser un parque infantil precioso, un proxecto de 300.000 euros. Xa é deste goberno, e para outros máis. Pero, bueno, o resto hai que intentar sacar adiante. Os gobernos non se paran cada 4 anos e se volve a empezar outra vez. Hai 2 días temos o proxecto da zona esta do muro de San Roque, 600.000 euros que deixamos metido como proxecto e presentado. Outro día estiveste na Diputación, conseguiuse unha axuda importante da Diputación. A mí pareceme mal porque estuvestes en Diputación e por parte da Diputación, a Diputación vai aportar unha axuda importante, o presidente vai aportar, comprometeuse a aportar unha axuda importante na parte de estabilización. A mí non me parece mal, a mí pareceme ben. Eu quero que veñan cartos para a Ortigueira. Igual que para o festival, cambien as normas, pero van a seguir vindo cartos para o hospital. A mí gusta a idea. Seamos un poquinho máis, pensemos a nivel de concello e a nivel de corporación, e non deixades perder ni unha sola axuda. Eu se teño que vir ao pleno aquí a decir que nos encargamos o proxecto, pero que o mérito foi do goberno actual, a min non me causa ningún problema ter que dicir eso, se ao final se consiguen as cousas. Moitas gracias, señor Muras. Eu comentar... perdón, o señor Ponce, cando queira. Cantoume a desviación do punto, Marco, que con teu permiso, voulle contestar. Mire, estamos negociando co ITJ para non perder ese proxecto, vale, porque tiña varias deficiencias, estamos traballando precisamente para salvar o albergue, porque se seguira como estaba, se perdía. Entón, estamos precisamente para salvar o albergue. O que se vai a perder é o morito, precisamente. Bueno, pero vamos a intentar salvar o albergue. Vale. Respecto ás luminarias, non é que perderemos a subvención, é que non a supamos xestionar, que de feito a xestionamos. Pero, efectivamente, encima a subvención conseguiu aí aquel dali, pero resulta que o material que entregaron non cumpría as bases. Entón, por favor, señor secretario, ¿lle pode explicar a señora Franco, que non se entera, o que implicaría para o Concello recepcionar un material que non cumpla as bases de licitación? Pode contestar, señor secretario. Bueno, se non pasa nada. Quero dicir, vamos a intentar cometer un delito por... En fin, bueno, están perfectamente xestionadas, o material que entregou o licitador non cumplía as bases, entón non se pode aceptar. Vale, busquen ChatGPT o que implica iso. Vale. E outro que tamén viña precisamente do anterior goberno, que é a caldeira de 140.000 euros, pues está perfectamente xestionado el. O sea, aí non temos nada que facer. Pero cando nos chega, o Concello tiña que poñer 110.000 euros, porque a caldeira costaba 250.000 euros. Vale, e resulta que non había consignación presupostaria. Se non me cree, pregunta a interventora daquela, que ten o seu teléfono. Entón, outra vez, non é un problema de xestión noso. Que non houbera 110.000 euros para cumprir con esa subvención, si foi un problema de xestión, pero non noso. E nós o que non sabemos é xestionar zonas VIP ou cambios de palmeiras na Alameda. Eso non sabemos xestionar, xa yo digo ahora. Ora, de momento, e aparte destos expedientes, que realmente os xestionan son os funcionarios. Nos podemos indicar que queremos facer, pedir un proxecto sobre algo, vale? Ora, cando queira xestionar unha zona VIP xa chamarei. De momento as luminarias non as podemos recoller. E logo o tema da Madalena, é verdad, quedou deserto 2 veces. Non, fixen outro proxecto que se vai a facer.
vale? Se non xa o veremos. Volveremos a traelo aquí a pleno con Carlos Remente de Tesoría seguramente, vale? Un proxecto máis barato e que se vai poder facer, porque está claro que o que había, non o digo eu, quedou deserto 2 veces, entón o problema non é de xestión nosa. Licitamos ese proxecto e quedou deserto 2 veces, ou sea que algún problema tiña o proxecto, vale? Como tiña algún problema, deciden facer un novo, vale? Moitas gracias, señor Ponce. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. A mí sorpréndeme que moitas veces se chame a atención aos demais concelleiros ou concelleiras por non cumprir os puntos da orde do día, mentres cando son os seus propios concelleiros non lle chama ningún tipo de atención. Despois aquí teria que falar a portavocía do PP e directamente nin trataron este punto. Contestaron a unha concelleira, entón tamén me parece un pouco falta de respeto. A min dame a sensación de que moitas veces vostedes pensan que están na barra dun bar. Estamos nun pleno municipal, o máximo órgano de goberno dun municipio. Entón, polo menos, manteñan un pouco as formas e contesten con respeto e falen con respeto os demais concelleiros e concelleiras que moitas veces non o fan. E o tema de respetar os puntos, pois penso que é superimportante na corporación municipal. Polo menos desde o noso punto de vista, non sei cal é o voso, nin o seu, porque como cada partido funciona como quere, e sabemos que vostedes andan a gresca continua e con cortinas de fume, pois é a súa maneira de actuar. O que temos claro é que neste punto, tanto a Xunta do PP na Galiza como o municipal, pois o que ten é unha falta de xestión dos cartos públicos bastante grande, ademais de facer o que queren pensando que están no seu propio cortello, non? E o que temos hoxe en día é que máis que unha transición xusta, o que temos é unha condena do Ortega e do Ortigueira por parte da Xunta. E os feitos falan por si mesmos. Ortigueira e os concellos da contorna non están a recibir o trato que lles corresponde. O propio Fondo de Transición Xusta establece que debe haber unha especial atención aos municipios afectados polo peche das pontes e que fixo a Xunta ignorar este principio. As bases da propia convocatoria de axudas deixan fora concellos como Murgas, Xermade ou Vilalba, que tamén foron afectados polo peche da central térmica e a perda de emprego asociada. O concello de Ortigueira tamén é principalmente afectado porque había moitísima xente traballando nas pontes e hoxe en día pois estánse buscando a vida noutros concellos e non precisamente en Ortigueira, por falta de que desde a Xunta non se dan as oportunidades necesarias. Despois, a xestión dos fondos é opaca e arbitraria, como ocorre tamén en Ortigueira, pois ocorre mesmo na Xunta de Galiza, gobernado polo mesmo partido, o Partido Popular. Dos casi 55 millóns de euros que están en mans da Consellería de Industria e do IGAPE, en que se están a investir estes cartos? Onde van? Pois van ás grandes empresas, mentres que as PEMES, as que viven aquí en Ortigueira, as que subsiden aquí, e os traballadores da comarca seguen esperando unha alternativa real. Ortigueira, cunha poboación en declive e un sector económico en transformación, pois necesita ese apoio ao seu tecido empresarial local e non dar prioridade a grandes corporacións que ao final non benefician a nosa xente. E que pasa cos casi 7 millóns de euros destinados á formación? Pois que están sendo xestionados de xeito unilateral, sen convocatoria pública nin transparencia. Todo isto impide que a nosa mocidade e as persoas desempregadas da comarca teñan acceso á formación útil para reintegrarse ao mercado laboral ou para crear novos proxectos produtivos. A falta de comunicación e a opacidade están a frustrar as expectativas de moitas familias de Ortigueira que se ven condenadas a marchar de aquí. E a este paso, pasamos dos anos 2000 de ter casi 10.000 habitantes ao 2025 que quedamos casi uns 5.000 ou rozando os 5.000, un pouco para arriba, un pouco para abaixo. Mentres noutras zonas do Estado hai proxectos claros, temos o de Cerceda, no que xa se artellou o concurso de capacidade, pero aquí nas Pontes, pois ninguna súa medida concreta. A Xunta non defende os intereses desta comarca, nin ante Madrid, nin ante Bruxelas. E en Ortigueira temos un grande potencial en sectores como o turismo sustentável, a economía azul, a agricultura, o marisqueo, a pesca, etc. Pero sen un apoio institucional real, estas oportunidades de futuro quedan en nada. E nós, mentres tanto, que facemos? Esperar a ver como nos condenan a desaparición?
Por iso, desde o BNG, exiximos accións inmediatas para garantir unha verdadeira transición xusta, que se paralicen as axudas mal xestionadas e que se revisen os criterios de reparto, que ningún concello da zona das Pontes queda excluído destes fondos e que se garantan proxectos produtivos reais para a Ortigueira e para os concellos afectados. Neste sentido, o BNG xa fixo os seus deberes e presentou emendas aos orzamentos galegos solicitando máis recursos para a Ortigueira. Pero que fixo o seu partido no Parlamento galego, señor Calvín? Que fixo? Todo o que solicitamos, votou en contra. Solicitamos a BAC, votou en contra. Solicitamos máis recursos sanitarios, votou en contra. Solicitamos casas sociais, votou en contra. Solicitamos un montón de cousas para Ortigueira. E que fixo o PP da Xunta? Votar en contra. Curiosamente, un par de meses despois aparece vostede pedindo justamente as emendas que pediu o BNG. Cambio de criterio. A ver agora que fai o PP na Xunta de Galiza. Igual fai o mesmo que fixo co goberno do señor Muras. Cando estaba o señor Muras, pedían unha ambulancia medicalizada e dicían que non había fondos. Agora está vostede no goberno, coinciden os partidos políticos e, curiosamente, sí que hai posibilidade de ter ambulancias medicalizadas. Esta é a política do PP. Se gobernan os meus, todo o noso apoio. Se non gobernan os meus, estamos completamente en contra. Menos mal que temos a Deputación da Coruña, na que está o PSOE e o BNG, non diga aí sí, porque, polo menos, a Deputación da Coruña dá cartos, subvenciona moitos proxectos. Subvenciona tamén o festival, subvenciona unha cousa que se chama o POS, e tamén o POS adicional de servizos sociais. Entón, señora Rego, non diga aí sí, porque mentre está o PSOE gobernando o Bloque en moitos concellos, a Xunta non dá un carto, mentre cando está o PP dá moitísimos, ou polo menos vende esas cousas e despois xa veremos. Acórdanse, cada 4 anos, un par de meses antes das eleccións. Temos a sorte de que outros partidos non funcionamos por amiguismos, funcionamos pensando nas persoas. Pois nada, ata aquí. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Nada, para rematar o tema... Pero que si non nos vamos a ir como así... Venga. Gustaríame comentar, porque, claro, como fai alusións dunha forma, ademais, moi pouco respetuosa, como é o seu, como fai vostede sempre. O proxecto das luces LED tiña que estar xustificado o 15 de novembro e fixeron a adxudicación o 14 de novembro. Iso é un problema de xestión, non me bota a min a culpa. O tema das caldeiras do CEIP, fixeron vostedes multitud de modificacións presupuestarias que trouxeron a este pleno que saíron adiante. Puderon tamén traer unha para as caldeiras do CEIP. Eu recordo algunha, por exemplo, para facer un concerto de ópera na Alameda, que sabía adiante. Pois tamén poideron traer unha para cambiar as caldeiras do CEIP. E outra cousa, eu non xestionaba as carpas VIP, pero creo que no seu grupo hai xente que as xestionaba. Entón, pregúntelle a él. Vale, gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Pasounos eso. No goberno pasou en algunha ocasión que entregan ou viñeron o que non se pedía no proxecto, devolveuse e puñéronse as que eran adecuadas. Pasounos eso. A ver, aí eu creo que o mellor foi máis ben outro tema, un tema de plazos e tal, que tamén nos pasou. En algunha ocasión tamén tuveramos que devolver algunha subvención por un tema de plazos, non foi culpa nosa, tampouco quixemos emprender accións legais contra a empresa, pero esas cousas pasan. O mellor de todo é que sempre que pase non importa decir a verdad, porque de todas as cousas que faz, o 100% nunca van a salir ben. Pero dicindo a verdad, non pasa nada, pasou un mesto e adiante. Para as luminarias, eu coincido máis ben que é un tema de, quizás un tema de plazos que de material. Material suele se cambiar. A caldeira, que dice que lle falta 110.000 euros para eso. Tamén, eso ten solución, porque de momento temos diñeiro en remanente. Un pleno extraordinario e urxente convócase en 2-3 días.
A corporación para retirar de remanente dos diñeiro que hai en remanente eses 110.000 euros, todos íbamos a votar por unanimidade, porque é unha necesidade, porque é o colegio onde están os nosos nenos, ou estiveron os nosos nenos. Logo non diga que non tiñan en crédito 110.000, ese crédito genérase nunha semana e non tería que perder a subvención da caldeira, non tería problema ningún, porque tamén xa estaba pensado para ter que facer uso de remanente. Entón, se lle volve a pasar, non perda. Convoco un pleno extraordinario urxente, ainda que non podemos vir todos, ese pleno sale adiante e non se perde a subvención. E despois, en canto ao tema da Madalena, a ver, aí hai que ter moito cuidado con a cousa, é un aparcamento. É un aparcamento. Entonces, as instalacións que se faigan ali teñen que ter esa finalidade, según as normas urbanísticas e, bueno, e según o informe que despois que vai emitir urbanismo, a arquitecta e aparejadora. Entonces, o proxecto que estades facendo novo, que xa é un segundo proxecto, primeiro fixose e pagouse, ten que ir nesa mesma línea. Ten que ir na mesma línea de que o suelo é un aparcamento. Entende? Eu creo que me entende perfectamente. Entonces, eso por un lado. Por outro lado, ese proxecto que saleu a licitación é polo que sexa, que tamén aquí pasou no Salón de Plenos. No Salón de Plenos saleu varias veces, non quixo coller nadie, e ao final adjudicou uno directamente. Aquí podría facelo igual. Aquí podería, a segunda vez que sale que non se presenta a nadie, que quedou desierto, pois pode facer a adjudicación directa. Iso tamén yo pode decir en intervención ou podería decir os técnicos. Podría facelo exactamente igual. Xa tiña o diñeiro, que xo consignara aquí no pleno, que lle déramos o voto para utilizar o remanente, e xa está. Hai errores, tamén hai cousas que ao mellor non se saben ao 100%, pero eu ofrézome, se en algún momento ten algunha dúda, pois a falar con vostede e explicarlle como faría eu, que non ten por que ser o correcto. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. Non podemos máis. Simplemente agradecer. As ruminar non se perderon por falta de eso. Señor Ponce. Correcto. Listo. Vamos a acabar o punto, porque senón estamos aquí demasiado tempo e eu creo que xa se falou tal. Eu simplemente decirlle, señor Xal, sobre este particular, que vostede está a xunta e estes fondos, como ben dixo, son fondos que veñen do Goberno Central, onde vostede, o seu grupo, socio de goberno. Entonces, oye, eu tamén lle insto a vostede a que lles pida máis cartos para estas comarcas e que desde ali, pois, oye, nos den máis cartos e que poidamos meter nas nosas comarcas eses investimentos que vostedes seguramente van a negociar ben. Decirle tamén que o Partido Popular o ano pasado, fai un ano, máis ou menos, ganou con maioría absoluta. Entón, tan mal non llo estarán facendo os galegos, oye, cando nos deron a maioría absoluta. Ademais, eu creo que moi holgada, por lo tanto, oiga, eu creo que os galegos e as galegas saben o que votan e votan pensando o que vai a ser mellor para eles. Entón tamén hai que facer algo de autocrítica, creo eu, por que non nos votan, ou non nos votan tanto como deberían de votarnos, e por que lles votades a estos, como dixo vostede, no seu propio cortello. Tampouco é moi educado estas cousas que vostede dice, que eu creo que nunca lle dixen nada de cortello, ni nada destas cousas que tampouco gusta. Por lo tanto, vamos a votar esta moción. Votos a favor da moción, votos en contra da moción, votos abstencións. 6 votos. Volvemos a votar. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 a favor, 4 en contra. 5 a favor, 4 en contra. Prospera a moción. Moi ben. Pasamos á seguinte moción, é o expediente 518/2025, ditamen, moción presentada polo concelleiro señor Xal Orizales, integrante do Grupo Mixto, relativo ao apoio á manifestación do día 6 de abril. Ten a palabra o señor concelleiro, señor Marcos Xal Orizales, para dar lectura a dita moción, a cal foi ditaminada pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 de marzo do 25, cun voto a favor da concelleira
do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira e 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipales PP, PSOE e a concelleira do grupo adscrito do Grupo Mixto. Cando queira, señor Marcoxal, pode dar lectura. Sí, moitas grazas. Ainda que o voto a favor creo que foi do concelleiro Pablo Breijo e non da concelleira Ana Franco. Pero, bueno, iso é o de menos. Paso a ler a exposición de motivos. A plataforma So Sanidade Pública de Galiza, despois da gran manifestación celebrada cun enorme éxito en Vigo, organizada pola plataforma de Vigo e o resto de plataformas da área sanitaria, acordamos convocar unha nova manifestación en Compostela o día 6 de abril ás 12 horas desde a Alameda de Compostela, dada a nula resposta da Xunta de Galiza e da Consellería de Sanidade ás reivindicacións que expuxemos de incrementar os recursos, mellorar a organización e o funcionamento da atención primaria, de reactivar e aproveitar plenamente os recursos dos hospitais públicos para afrontar o incremento das listas de agarda e frear a deteriorización, desmantelamento e privatización de todo o sistema sanitario público galego por parte do PP galego. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional consideramos fundamental o apoio dos concellos como administracións máis próximas aos problemas da cidadanía e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. Máis atención primaria, centros de saúde e PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados, accesíveis en 24-48 horas como máximo, consultas presenciais á solicitude do paciente, reorientar a atención primaria á promoción, prevención, traballo comunitario e participación social, máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais mañá e tarde, recuperar recortes nos hospitais comarcais, acabar coa política de concertación coa privada, restitución ao sistema público dos centros privatizados, plans para reducir listas de agarda e a non ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a exixencia da dedicación exclusiva do persoal médico. E máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario público, plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servizos privatizados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a saúde pública para combater as posíveis epidemias para a saúde, e por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita á Corporación Municipal do Concello de Ortigueira a aprobación dos seguintes acordos propostos pola plataforma SOS Sanidade Pública. 1. Apoiar as reivindicacións da plataforma SOS Sanidade Pública e 2. Instar o Goberno Municipal a difundir a través dos medios o seu alcance a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública do día 6 de abril en Compostela e a facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para que participe nela. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu creo que está de sobra explicada e só me gustaría saber como quere que se faiga o chamamento conxunto á veciñanza, que tiña pensado vostede para facer un chamamento á veciñanza, me refiro. Simplemente iso. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias. Ben, o noso partido leva reivindicando que se cubran, por exemplo, os postos vacantes de médicos no Pacto Ortigueira, prácticamente dende que comenzamos. Cando faltaba o pediatra, pedíamos que se sustituíse, ou cando faltaban os médicos porque estar de baixa ou de vacacións, ou cando se pechaban ou se pechan os consultorios de Mera ou de Espasante. Polo tanto, nos todo que sexa mellorar a atención médica nos centros de saúde no Pacto Ortigueira nos parece ben e vamos a votar a favor. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. A ver, moi clarísimo porque vale. Que toda a presión que podemos facer dentro do Concello, e se pode ser por unanimidade, en este sentido sería estupendo. Entonces, darlle as gracias ao compañeiro Marcoxal por presentar esta moción e non deixemos de loitar en este sentido. Gracias. Moitas gracias, señor Muras. Señor Jaime Ponce. Nada que engadir. Señor Marcoxal.
Bueno, respondendo á señora Rego, pois o chamamento é claro. Utilizar unhas redes sociais que ten o Concello de Ortigueira que para o que lle interesa pois funciona moi ben e para o que non lle interesa pois funciona moi mal. Pois facer o chamamento a toda a cidadanía pois con estas redes sociais que temos, non? Tamén co grupo este que hai en WhatsApp de información, pois comunicar que o Concello de Ortigueira pois apoia a manifestación do 6 de abril. As redes sociais, incluso poñer un anuncio na Voz de Ortigueira ou onde sexa. Vostedes terán que pensar tamén un pouquiño en como se dá promoción a isto. Nos damos as ideas e vos podedes utilizalas ou non utilizalas. E despois recollo tamén as palabras de Ana Franco e do señor Muras, en que a sanidade actualmente, sobre todo aquí en Ortigueira, pois Nortegal é bastante deficitaria. Temos coñecemento de que hai continuamente, ou houve continuamente problemas ca pediatría, despois dos peches dos centros médicos de Mera e despesantes, sobre todo, cando o persoal colle unhas vacacións ben merecidas, pois que desde a Xunta de Galiza e a Consellería de Sanidade non mandan persoal para sustituir eses períodos e toda a carga que recae sobre a veciñanza de ter que trasladarse a uns concellos. No caso de pediatría, pois moitas veces teñen que ir a Narón e recorrer casi 50 km en coche para que o seu fillo ou filla sexa atendido. Non é un problema que só afecta aquí a Ortigueira, pois aquí ao lado un concello prácticamente veciño que é o Vicedo realiza unha concentración, manifestación tamén a través dunha plataforma sanitaria pedindo médicos xa no Vicedo. Fana todos os domingos, os últimos domingos de cada mes, e que o pasado domingo tamén tivo unha manifestación multitudinaria en Viveiro, exixindo o que temos que exixir todos, que tamén se queremos poboación no rural, temos que dotar a estes concellos do persoal do persoal funcionario necesario, porque senón o que van a acabar é o que dixen antes, condear a toda esta comarca o abandono, e nós non queremos iso. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Nada, eu simplemente decir que estou orgullosísimo da sanidade pública de Galicia. Moi orgulloso. Eso en primeiro lugar. E dos seus profesionais. O que me compete a min que Ortigueira, bueno, pois o que intentamos é traer máis recursos sanitarios para Ortigueira. E o seguimos intentando. Co pediatra, sabido é que ten xa un pediatra en propiedade e que está traballando en Ortigueira de maneira ininterrumpida. Os demais profesionales sanitarios tamén o fan. Despois conseguimos ter un dietista, que tamén non era cuestión menor. E máis, se enfadou incluso o señor, o alcalde das Pontes, normal tamén, oye, cada un quere para o seu, o mellor que tuviéramos nosotros unha sala de rayos X aquí en Ortigueira. Pois tamén se consigue. Que todo é susceptible de mellorar, por suposto. Por suposto, todo. Por suposto, e aí estaremos sempre. Ahora, me gustaría darlle uns datos, señor Xal, do que vostede decía na moción, para que vexa que o que hai que ter tamén son datos para poder decir as cousas, non? Mire, solamente decirle que o Sergas aumentou 45% do investimento en sanidade dende que goberna, e vosotros no bipartito, pois... Le vou a dar unhas cifras para que vexa, simplemente en médicos, a media diaria no 2008 eran 36.256, ahora mismo son 45.002. Sabe vostede que o problema máis grave que temos, o sabe, sei que o sabe, que é consciente, é un problema de plazas MIR, pero que iso non o fai Galicia, iso o fai o goberno central, é o que pode decir e desencallar estas cuestións. Non lle pasa só a Galicia, lle pasa a moitas comunidades, incluso de todos os colores. Imagino que será un problema de que os médicos pois fan as especialidades que queren e non as que nos gustaría a nosotros, por eso hai menos pediatras ao mellor dos que quereríamos e tal. Ortigueira, que é o que a nosotros nos compete, o que me gusta dicir é que temos un centro de saúde con grandes profesionales e grandes equipamentos. Ahora vamos a traballar por a ambulancia medicalizada, intentaremos traela tamén como recurso sanitario antes de que termine a legislatura, a ver se somos quen, non? E intentaremos facelo para que a cidadanía de Ortigueira e da comarca pois mellore en servicios sanitarios, que é o que nos corresponde a nosotros. Outro dato que me gustou que vostede diga que é que privatizamos nosotros, que privatizamos a sanidade pública. Mire, vamos a ver, cando gobernaban vostedes no bipartito era o 4,7% que se desviaba
a sanidade privada. Dese conta vostede que se levou ao Parlamento de Galicia fai pouco tempo unha iniciativa, que votaron vostedes en contra, por certo, de que nunca superara o 6%. E agora mesmo a temos no 4,2%. O sea, por debaixo. Entón, estamos por debaixo daqueles que dicen vostedes que somos os privatizadores. Entón, vostedes que eran? Entón, vostedes logo que eran? Por tanto, os datos en sanidade, mire, hai cousas que son moi sensibles. Eu entendo que políticamente isto pode, pois, oye, pero eu creo que a saúde das persoas nunha sanidade universal como é a española e a galega, oye, eu creo que temos unhos servicios sanitarios moi bons, que temos entre todos que garantir e que temos que todos estar pendientes de preservalos. Eu creo que temos unha das mellores sanidades que hai en Europa e no mundo. Non dito por min, dito por profesionales do ámbito sanitario. Por tanto, que queremos mellorar, por suposto, sempre. Ahora, non digamos que sos sanidade galega como se aquí estuveramos, pois non sei, en un país pois onde non se cubran as necesidades básicas das persoas a nivel sanitario. Aí dase conta vostede que temos un calendario de vacinación o máis amplio que hai no mundo, en Galicia. Oiga, eu creo que as cousas hai que poñelas negro sobre blanco e, oye, me imagino eu que teria que ser así, pero bueno. Vamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Sí, diga. Si vostede fala de falar do ámbito local, municipal, de poñer branco sobre negro, pregúntelle a calquera persoa adulta, maior, de 50-60 anos, por unha operación de cataratas. Canto tempo ten que esperar aquí en Ortigueira? Digo yo, 1 ano e pico. E vostede está orgulloso dese sistema da Xunta de Galiza. Eu non falo dos profesionais, pero das persoas profesionais da sanidade estou completamente orgulloso. Do que non estou orgulloso, e vostede sí, é do seu mal funcionamento ou a súa mala xestión, que é competencia da Consellería de Educación. Pero pode preguntar a calquer veciño ou veciña de Ortigueira canto tempo ten que esperar para ter unha cita médica, para ir a Ferrol a algún profesional cardiólogo, oftalmólogo, non sei, o que queira, a ver canto é a lista de agarda. Tamén yo podo dicir por experiencia persoal, tive que esperar máis de 8 meses para unhas radiografías, e temos unha máquina de radiografía aquí, pois se vostede está orgulloso de que as persoas tarden 8 meses, 9 meses, 10 meses en ser atendidas por un profesional, doulle a noraboa. Eu, de feito, non vou estar contento con iso. Unha radiografía tense que facer no momento para ver os problemas, non agardar 8 meses ou 9 meses, que cando xa vas facer a radiografía, pois esa lesión igual xa está curada, ou xa non ten solución. Entón, se poñemos branco sobre negro, pois tamén pode dicir en canto aumentou a lista da agarda, por exemplo, no Hospital de Ferrol. Pode dicilo, pois se tan orgulloso está dos números, pois tamén díganos cantos meses temos que esperar por unha cita médica. Moitas grazas. Señor Marcos Xal, le repito que eu estou orgulloso da sanidade pública de Galicia. E as listas da agarda, como ben vostede sabe, se comparan e fan comparativas a nivel do Estado español. E somos dos mellores no Estado español. Son os datos que pode vostede sacar dos Sergas e máis do INS a nivel nacional. Por tanto, non llo digo eu, pero é que non llo digo eu. E se está falando vostede de trasplantes e demais, somos pioneros en todo. Temos hospitales vanguardistas en todo. Oiga, vamos a votar. Votos a favor desta moción. Votos abstencións. Votos en contra. Abstencións. Unha abstención. 7 a favor. Prospera a moción. Pasamos logo a siguiente, que sería a número 6 por cronoloxía, pero como cambiamos tal. Moción do concelleiro Marcos Xal Orizares, integrante do Grupo Mixto, para amosar o rexeitamento do Pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Esta moción tamén foi sometida a estudo e ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21/3/25, non obtendo ditamen favorable, xa que todos os membros da comisión se abstiveron. Ten a palabra o concelleiro Xal Orizares para dar lectura a dita moción. Moción para amosar o rexeitamento do Pleno o proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. O proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa no concello de Palas de Rei, impulsada pola Xunta do PP e a empresa portuguesa Altri,
acendeu todas as alarmas da sociedade galega, cando se soubo que a empresa escolla a Galiza para se instalar como segunda opción, unha vez que non lle era posible facelo en Portugal. Nun primeiro momento, presentouse este proxecto como unha iniciativa centrada na produción circular de fibras textiles, mas pouco tempo despois puidose comprobar que o propósito real era a fabricación de pasta de celulosa solúvel, máis do 70% da produción, destinada en gran parte á exportación. Este proxecto industrial tería consecuencias devastadoras para o territorio e o medio ambiente, non só na comarca da Ulloa, senón tamén en toda a ría da Arousa e nas localidades que se abastecen do río Ulla. A extensión da factoría, que ocuparía 366 hectáreas, e que prevé a ocupación de case 1,5 millón de metros cadrados, incluindo unha cheminea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparável. A nova factoría requeriría inxentes cantidades de auga do río Ulla e provocaría vertidos de augas residuais altamente contaminantes, o que afectaría a calidade das augas e a biodiversidade tanto do Ulla como da ría da Arousa. A actividade económica e o emprego da zona tamén sufrirían un impacto negativo, que non se compensaría para nada coas promesas e cantos de sería da Xunta de Galiza sobre a posible creación de emprego desde empresa pasteira. O mesmo acontecería coa economía e os sectores productivos de toda a ría da Arousa, pois a vertedura de 30.000 metros cúbicos diarios de auga contaminada tería unha afección clarísima na calidade das augas dunha ría que xa está vivindo neste momento unha crise productiva sen precedentes. O impacto ecolóxico deste proxecto é alarmante, dado que a zona está en proceso de ampliación da Rede Natura 2000 e alberga hábitats e especies en perigo de extinción. As emisións contaminantes representarán un risco para a saúde pública, a calidade dos solos e o solo residencial na área circundante. Ademais, o proxecto ameaza a protección do Camiño de Santiago e outros bens culturais da contorna. Unha nova pasteira no corazón de Galiza agravaría o grave problema que xa sofren os montes galegos, condicionando aínda máis a política forestal e afondando na expansión descontrolada do eucalipto, cando que realmente se precisa é reverter a situación xerada polo modelo da Xunta do PP da man de Ence na ría de Pontevedra. A Xunta da Galiza do PP vendeu outorgarlle a este proxecto a autorización de impacto ambiental, consumando así unha traición a Galiza sen precedentes, poñendo por diante dos intereses da sociedade galega os seus intereses propios e os dunha empresa portuguesa, da que, ademais, é socia a exconselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato. A pesar disto, o proxecto de Altri aínda non conta coa luz verde ambiental. Faltan procesos decisivos como a autorización ambiental integrada ou a concesión da captación de auga no encoiro de Portomouros, entre outros. E agora, cando máis compre que o conxunto da sociedade galega se movilice e reitere o seu rexentamento rotundo a un proxecto que atenta de forma clara contra a saúde e o futuro de miles de galegas e galegos. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello de Ortigueira presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. 1. Expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante da Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucaliptos e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría da Arousa. 2. Condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. 3. Solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galiza outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. 4. Instar o Goberno municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a asistencia da veciñanza, as convocatorias e movilizacións sociais contra este proxecto. E 5. Dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Moitas grazas. Muchísimas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, esta moción xa veu máis ou menos no pleno do 30 de maio de 2024, xa propuxo o pleno esta moción de rexeitamento. Eu sigo mantendo a miña postura, como dixen naquel momento. Fai moitos anos, cando se quería plantar aluminio en Viveiro, as mesmas persoas que daquela se manifestaban en contra, agora manifestanse para que se quede Alcoa.
por outro lado, o poder adquisitivo desa zona non se pode comparar con outras zonas que non teñen industria, e iso é todo sabido, non? E, por outro lado, como podemos estar en contra de algo que xenere postos de traballo e que, por outro lado, sendo o Concello de Ortigueira un dos grandes produtores de eucalipto, e non só produtores de eucalipto, senón que mellorarían as empresas madeireiras que se dedican, os transportistas, e cantos, gracias aos eucaliptos, podemos estudiar, comprar coches, arreglar casas, que era unha fonte de ingresos e que é importantísima e sigue sendo importantísima aínda agora. Se comparamos o poder adquisitivo de Galicia co País Vasco, por exemplo, está claro que o País Vasco ten moita industria. E eu non creo que o País Vasco non cumpla cas normas marcadas pola Unión Europea. Non é o mesmo montar agora as empresas que teñen que cumplir unha serie de requisitos conforme ás leyes da Unión Europea que se facía antes. Aínda así, Alcoa está intentando comprar máis terreos para os seus lodos. E non lle diga na zona de Viveiro a naide que cerre Alcoa. Por outro lado, está claro que Galicia necesita industria para que despois teñan máis poder adquisitivo e máis as pensións, sen comparar con outra cousa, as pensións do Ortegal, se as comparamos cas de Viveiro ou cas das Pontes, están moi lonxe da súa da comparación. E por outro lado, tamén quero dicir que Ortigueira nunca quixo nada, todo se foi para outros lados, foise para Somozas, foise Alcoa, foise para Somozas, etcétera, etcétera, pero nosotros recibimos a contaminación de todo. Entonces, eu, por outro lado, non lle vexo ningunha ganancia. O sea, manteño a miña postura o mesmo que no pleno do 30 do 5. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra a señor Franco. Moitas gracias. Ben, como nos xa dixemos en varias ocasións, o noso partido é de ámbito municipal, polo que nas cuestións que exceden este ámbito nos vamos a estar. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Ben, a ver, nos estamos de acordo na moción, excepto no punto, me parece que é o punto 3, que aí solicitaríamos presentar unha emenda de modificación, se fora posible, que exixir do Goberno do Estado o máximo cumprimento da normativa medioambiental e un seguimento riguroso da viabilidade do proxecto Altri para avaliar a posibilidade ou non de que reciba fondos europeos, manifestando a súa posición contraria a que se entreguen fondos públicos á empresa portuguesa Altri se non cumpre co absoluto dos criterios dos obxectivos exixidos. Esa parte modificaríamola e, se se admite a emenda de modificación. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. A comarca do Ortegal creo que cortan uns 180.000 toneladas ao ano de eucalipto. Eso repercute como mínimo sobre un 6,3 millóns de euros, é o que factura pola madeira, nada máis, xa non vamos a meternos en nada máis. Que haxa outra empresa que demande máis eucalipto, se hai a mesma oferta, porque non se pode ampliar a oferta, pois se hai a mesma oferta e se aumenta a demanda, pois normalmente subo o prezo. Vale, entón traicionaríamos a comarca do Ortegal, non sei como lle irá a Palas de Rei, non sei como lle irá a Pontevedra, pero desde logo traicionaríamos aos orteganos, que para eso estamos aquí, para defendelos. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas. Permíteme un momento, me dice o señor secretario sobre a emenda que dice o señor Muras. Por favor, señor secretario. Vai a la lectura ao reglamento e queda claro. Sí, moitas gracias, señor alcalde. De acordo co artigo 22.5 do Reglamento Orgánico Municipal, a emenda debe presentarse por calquer concelleiro por escrito antes de inicio da sesión
do pleno no que se vai debatir o asunto. Únicamente cando se trate dunha moción que se presentou oralmente, aquela, é dicir, a emenda tamén podería se presentar de xeito verbal. Deste modo, a emenda debe presentarse por escrito antes do inicio da sesión. Moitas gracias. Non, eu entendo que hai que votar o asunto a parte resolutiva que se ditaminou na comisión informativa. En caso contrario, podería solicitarse a retirada do asunto para a consideración noutro pleno, non? Que volvese a reformularse ou en presentar emendas noutra sesión. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Xal. Bueno, pola miña parte, se queren retirar o punto de meter a emenda e debatila no próximo pleno, pola miña parte non hai ningún tipo de problema. Non, o que consideren. Aquí votase, non? Que a democracia elixa, se queren retirar o punto e volvese a solicitar no pleno de maio, pois presento esta moción o mesmo en maio, non teño ningún tipo de problema. E así poden meter a moción, bueno, a emenda a proposta. Un segundo, está ditaminando o señor secretario. Si, cal é o concelleiro que solicita a retirada do punto? O señor Muras. Moitas gracias. Bueno, pues como dice o señor secretario, primeiro vamos a votar a retirada do punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Retira o punto. E seguidamente, pois, se adía a presentación da moción para o seguinte pleno, non? Sí, retírase despois, pois, xa, no seu caso, o concelleiro poderá volver a presentala ou levar a comisión informativa. Perfecto. Vamos logo a pasar ao seguinte punto do orde do día, que sería o punto número 7, expediente 576/2025, proposición do Partido Popular de denuncia da quita da débeda a favor dunha financiación xusta e solidaria entre comunidades autónomas e entre entes locais. Dado que este asunto non se someteu a estudio no ditamen de correspondente na comisión informativa, débese someter agora a aprobación do pleno e ratificación da súa inclusión na orde do día. Hai que votar, non? Hai que votar, claro. Votos a favor da ratificación desta moción? Vale, nese caso, en caso de empate, debese proceder unha nova votación e de persistir o empate resolve o alcalde co voto de calidade. Moi ben. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, pues sí. Entonces, Pido desculpas, inclúe esa ratificación do asunto en orde do día e proceso de debate. vale. Moi ben, vou a proceder a ler o que era a moción. No panorama actual español de negociación secretas e pouco transparentes entre unha parte do goberno e os seus socios separatistas que lles manteñen cuxo único obxectivo é manter no poder ao señor Sánchez, enfrontámonos a un novo capítulo de vulneración dos máis elementais normas democráticas que consisten en acordar unha absorción ou asunción, de 83.000 millóns de euros de débeda, anunciada pola ministra de Facenda, a señora María Jesús Montero, para aliviar a débeda independentista, chantaxear deste xeito ao resto das comunidades autónomas e enganar o conxunto de españois facendo creer que a quita e a condonación é igual á desaparición cando isto non é certo. Fagamos unha breve cronoloxía dos feitos que están na base desta situación anómala.
Tras o resultado electoral do 23 de xuño do ano 23, Pedro Sánchez ao frente da lista socialista que non gañou as eleccións, fíxose coa investidura do presidente co apoio de 8 forzas políticas de toda índole e condición, Sumar, Podemos, Xunts, Esquerra Republicana de Cataluña, PNV, Compromís, EH Bildu e o BNG. O apoio máis difícil de conseguir foi o de Junts, cuxo frente se atopa o señor Puigdemont, como ben saben, fuxido da xustiza que impuxo as condicións da amnistía e a negociación na Suiza cun mediador internacional. Desde entón, cada acordo parlamentario no Congreso pasa inexorablemente por conseguir o polgar o alzado deste señor. Para o señor Sánchez, calquera pacto ou negociación, por moi secreto que sexan, sérvelle para manterse na Moncloa, e así lle fixo saber tamén a todos os seus ministros e voceiros parlamentarios da amalgama política que o sostén. A partir de aí, todo é pedir que se vos dará e gastar o que faga falta, que para iso están os impostos dos españois. Un dos últimos capítulos das cesións así acordadas a favor do independentismo e en contra da Constitución afecta o sistema de financiamento territorial no seu conxunto e ten como protagonista o outro socio independentista, Esquerra Republicana. E isto é así porque a desigualdade social e a división territorial é o que trasluce o anuncio dunha absorción de débeda de 83.000 millóns de euros ás comunidades autónomas, cando o que exixen é unha reforma do sistema de financiamento que, debendo revisarse hai anos, necesita unha urxente reforma equitativa, xusta e solidaria. Todo o mundo sabe que este anuncio trae a súa causa co apoio do RC. A Pedro Sánchez, como presidente do goberno, a débeda así tratada só se traslada ao conxunto dos españoles e tradúcese en menos capacidade para as comunidades autónomas e máis gasto para financiarse. Para esa reforma tan ansiada do sistema de financiamento só pode ser efectiva e realista se se alzan os entes locais, de forma que sexan simultáneas e completen o impulso, o reforzo ou a creación de instrumentos de colaboración e cooperación coa Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas naqueles asuntos nos que sexa precisa a actuación pública local. Tanto as administracións autonómicas como as locais estamos cansadas de tanta mentira, trampa e trola do goberno socialista neste caso, no seu intento de facer pasar por bo o que todos sabemos que non é bo, nin privilexios nin beneficios para determinados grupos políticos que se caracterizan, en este caso, por algo, os seus gobernos e pola insolidaridade. Por iso, o Grupo Popular do Concello de Ortigueira eleva ao pleno o seguinte proposta de acordo. Primeiro, instar ao presidente do Goberno e a ministra de Facenda a negociar e pactar a reforma dos financiamentos autonómicos e local baseada nos seguintes principios. O primeiro, que sea multilateralidade, porque todos os actores afectados deben opinar e participar da reforma. Solidaridade, principio básico e fundamental do noso modelo constitucional de financiamento. Suficiencia financiera para garantir a prestación de servicios públicos que gozan todos os españois, como sanidade, educación e servicios sociais, e que vivan donde vivan. Análise dos investimentos, xa que non se pode permitir o uso partidista dos investimentos do Estado nun determinado territorio en prexuízo de outros, o que acaban por converterse en sustitutos dun sistema novo. Fondo transitorio, porque se de verdade se quere unha reforma xusta do sistema, un xesto claro sería a posta en disposición dun fondo transitorio para as comunidades autónomas, facer fronte deste xeito ás tensións, as prestacións dos seus servicios públicos fundamentais, incluída a cooperación local. Reestruturación da débeda, tal e como defenden os expertos, con mecanismos como períodos de carencia, tipos de xuro bonificados, alongamento dos prazos de amortización, fondo complementario e a progresiva volta aos mercados. Segundo, en liña co anterior punto, solicitar á vicepresidenta primeira e ministra de Facenda e ao ministro de Política Territorial e Memoria Democrática para, en colaboración con a FEMP, actualizar as leis de bases de réximen local e de racionalización e sostenibilidade da administración local para determinar as competencias en materia de servicios sociais, sociosanitarios, economía, emprego, desenvolvo
volvo local, e a xenda urbana, políticas de mocidade, políticas de igualdade e de loita contra a violencia de xénero, consumo e educación, co fin de evitar duplicidades ou triplicidades. Crear, reforzar e impulsar instrumentos de colaboración e cooperación coa Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas naqueles asuntos que afecten ou nos que sexa precisa a actuación da política local. Concretamente, a participación da FEM no Consello da Política Fiscal e Financiera e nas conferencias sectoriais como membro de pleno dereito. Impulsar tamén de maneira prioritaria e urxente a reforma do actual sistema de financiamento local de forma simultánea ao financiamento autonómico. Terceiro, en relación coas comunidades autónomas e de acordo co principio de lealdade institucional, reivindicar que calquera norma autonómica que cree servicios de competencia municipal ou xere gastos que deban afrontar as entidades locais establece os mecanismos de financiamento correspondentes. Cuarto, instar ao Goberno de España a que actualice as entregas a conta para o ano 2025 e as referencias relativas á participación nos tributos do Estado, no PIE, correspondentes ao ano 25, e habilitarse o pago das liquidacións definitivas para o 23, de acordo ao manifestado pola Vicepresidencia Primeira e Ministra de Facenda na reunión CENAI do pasado 16 de xullo de 2024. Quinto, dar traslado de todos estes acordos á Presidencia do Goberno, á Vicepresidencia Primeira e Ministerio de Facenda, ao Ministerio tamén de Política Territorial e Memoria Democrática, aos voceiros parlamentarios no Congreso e no Senado e á Xunta de Goberno da CEM. Ábrese turno de palabra, ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu considero que en cuestión de débeda que se teñen que tratar a todas as comunidades autónomas do mesmo xeito, porque senón sería un trato discriminatorio hacia algunhas delas. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Supoñamos que esta moción é para conseguir puntos e acabar no Parlamento Galego ou no Senado ou no Congreso do Estado Español. Noraboa. Mentre en Ortía temos temas importantes que tratar, como foi o caso hoxe da residencia, como a mellora dos nosos servizos públicos, como o servizo de atención ao fogar, a dinamización económica local ou o apoio ás familias que máis o necesitan, o PP de Ortigueira volve traer unha moción allea aos problemas reais do noso concello. Unha moción que, ademais de non ter cabida no debate municipal por abordar cuestións que competen ao Estado e as comunidades autónomas, ademais de ser allea, é que é profundamente incoherente. E, en primeiro lugar, compre desmentir que a proposta de quitada de débeda beneficia só as comunidades autónomas gobernadas por forzas independentistas. O 70% dos máis de 83.000 millóns de euros que se propoñen con doar afectan a 11 comunidades, incluindo moitas gobernadas polo propio PP. Si é que, pois vostedes están dicindo que non sei que de mentiras e que son comunidades autónomas independentistas, que non é así, señora Rego. Entón, deixe os comentarios, por favor. Si, ríase. Despois, Cataluña, señor Calvín, pois se non o sabe, non está gobernado por un partido independentista, a menos que, señor Muras, confírmamo, o PSOE ou o PSC é un partido independentista. Eu ata onde sei, é un partido estatal e que non está a favor da independencia. Ojalá estivera, sí. Así que, quen está aquí facendo política de trincheira mentindo a cidadanía unha vez máis son vostedes, o Partido Popular. E non podemos esquecer tampouco que o PP rexeitou no Congreso e no Senado os obxectivos de estabilidade orzamentaria e o límite de gasto non financeiro para 2025. Estas medidas ofrecían unha marxe fiscal maior para comunidades autónomas e concellos, mellorando o equilibrio orzamentario e garantindo recursos para servizos esenciais. Como é posible que hoxe veñan aquí a falar de suficiencia financeira? Como é posible? Despois, o sistema de financiamento autonómico sí, é obsoleto e prexudica enormemente a Galiza. Pero desde 2009, nin o PP nin o PSOE foron quen de abordar unha reforma que asegure a suficiencia financeira. Galiza necesita un sistema propio, un concerto económico que remate co espolio fiscal e nos permita financiar servizos básicos sen depender da boa vontade do goberno de turno en Madrid. Tratar por igual as realidades desiguais sí que é un acto de injustiza, señora Rego. Cada ano o Estado retén milleiros de millóns recadados das galegas e dos galegos, sen devolvelos na súa totalidade.
Este déficit fiscal lastra o noso desenvolvemento económico e agrava o infrainvestimento en servizos esenciais. E non hai autonomía política sen autonomía financeira, e iso é o que nos está negando este sistema centralista. E resulta que agora o PP oponse a quita da débeda autonómica, pero non tivo reparos ningún en apoiar o rescate bancario despois da crise de 2008, convertendo débeda privada en débeda pública a costa das rendas da clase traballadora. E ali foi un rescate de máis de 100.000 millóns de euros. Aí o PP non tivo valor a votar en contra, votou a favor. Sempre a favor da privada e nunca a favor da veciñanza e dos cidadáns. E máis, en 2018 o goberno de M. Rajoy, supoño que saberán quen é, mesmo defendeu o perdón parcial da débeda autonómica, porque agora cambian de discurso. Por qué? Se cadra porque lles resulta máis cómodo servir os intereses de Madrid que os de Galiza. E de novo, o PP presenta unha moción que non é máis que unha cortina de fume. Non busca solucións reais para Ortigueira, nin para Galiza, senón perpetuar un sistema profundamente injusto. Con esta moción só demostra unha vez máis a hipocresía do PP, e o que deberían de facer é o que facemos desde o BNG, defender que a solución pasa por dotar a Galiza dun sistema de financiamento propio, transparente e bilateral, porque só así podemos garantir recursos suficientes para a sanidade, educación, servizos sociais e moito máis. E se esta moción se podería votar por puntos, pois nós consideramos que o punto 3 e o 4 sí que son razoáveis, pero despois o punto 1 e o 2, despois do que acabo de dicir, pois non son nada razonáveis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Non teño nada que engadir, gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. A ver, pola miña parte, tampouco teño nada que engadir, é unha moción tipo que hai que presentar nos concellos e que dentro do partido as envían para que as presentemos os gobernos cando estamos en goberno, e hai pouco máis que decir. Eu sigo dándolle voltas a como podemos xestionar a residencia de ancianos e o cuidado dos nosos veciños e veciñas aquí en Ortigueira da mellor forma posible. Isto entendo que teña que traer esta moción. Nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Simplemente co tema da moción, eu creo que todas as comunidades autónomas, salvo as que están implicadas directamente, eu creo que entenden que non é xusto o que se está facendo, incluídas algunhas do PSOE. Por tanto, quer decir que o que dice Galicia tampouco é tal. E claro que é moi importante que veñan aquí a Ortigueira, porque, como dice vostede, señor Xal, no seu razonamento, e é certo, todo se financia con cartos. Imagínese se é importante. Si estamos traballando sobre a financiación da comunidade autónoma, cantos máis cartos podamos coller do goberno central, pois mellores servicios vamos poder dar aos ciudadanos. Mírese se é importante a financiación autonómica e que todas esas comunidades autónomas pois están traballando para evitar que esa deuda recaigan algúns e en outros menos. Por tanto, que o principio de igualdad na Constitución ven así reflectido, que sea un principio básico que debe de ser. Bueno, vamos a votar a moción. Votos a favor? 5. Votos en contra? 5. Abstencións? 2. Repítese a votación. Votos a favor? 5. Votos en contra? 5. Abstencións? 2. Apróbase co voto de carga do alcalde. Prospera. Pasamos logo ao punto número 8, que serían mocións de urxencia. Se alguén ten algunha moción que presentar, non? Pasamos logo ao punto número 9, que serían as resolucións ditadas pola alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso a resolucións ditadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporada neste expediente. Punto número 10. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno por delegación dende a última sesión consta no expediente do pleno na que se fai constar os acordos adoptados pola Xunta de Goberno local dende a última sesión. Pasamos logo á contestación dos rogos e preguntas escritos no anterior pleno. En primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas por escrito
e demais. Preguntas de primeiro Ortigueira. Cantas obras están executadas ou licitadas dos pós do ano 22, 23, 24? Cales son esas obras? Cal é o importe de cada unha desas obras executadas ou licitadas? Pós do ano 22, executadas. Se quere, despois lle dou unha copia e así non toma nota. Regeneración Insua 33.082,73. Aglomerado Regeneración Ermo 58.759,66. Regeneración Céltigos Loiva 34.312,59. Regeneración Camino de Xorres Couzadoiro 90.643,37. Aglomerado Bodeguilla Sisto AC 862 San Claudio 75.722,82. Licitadas. Rematou o prazo de presentación ofertas o pasado 25 deste mes. Aglomerado en quente da pista dende a Igrexa de Luía ata Cancelo 73.495,29. Regeneración de pista en Loiva e Mera da Riba 65.229,84. Pos adicional 2/2022, primeira fase, executadas. Regeneración da pista de San Miguel a de Beso en Insua, 33.082,73. Mellora da pavimentación de pista Igresario a Ramil no Ermo, 58.759,66. Regeneración de pistas en Céltigos e Loiva, 34.312,59. Regeneración da pista de Xorres en Couzadoiro, 90.643,37. Aglomerado en quente da pista da Bodeguilla a Rocha en San Claudio, 52.588,94. Pos adicional 2/22, segunda fase, executados. Aglomerado en los caminos de Cabradoiro, Couce das Taugas, Barral, Coto e Cabanas na parroquia de Devesos, 109.526,04. Aglomerado en los caminos de Casabella e Gonzalvo na parroquia das Neves, 57.811,21. Aglomerado nos camiños de Braelle, Castelo e acceso á iglesia de San Cristobo de Couzadoiro, 58.990,07. Aglomerado nos camiños de Espasante, Céltigos e Ladrido, 44.712,28. Ningunha obra pendiente de executar nos pos adicional 2/22. Pos do 23. Para licitar, estás a tramitar os expedientes de contratación. Renovación Camiños de Muiño, Novo o Plantío, Casa Rural, 53.621. Renovación Camiños de Lavadero de Barbos e o Cal de Lavadero de Barbos, 81.054,98. Renovación dos camiños de Iglesia Cuíña e Penouseira, 39.590,01. Renovación dos camiños da Cernada, Santa Valla, O Covelo, A Coruxo Vello e Corbelle, 160.088,92. Pos 2023 adicional 2/2023, primeira fase, pendentes. Aglomerado en el camino de San Claudio, Senra, Freires e Cuíña, 161.395,77. Pendiente de aprobación por parte da Diputación do proxecto, modificado como consecuencia de ter que sustituirse unha pista que xa fora incluída noutro proxecto. Acórdense vostedes que viñan aquí a pleno, que habíamos duplicado unha pista que viña de tal, e por eso isto parou un pouquiño o procedimento. Vestuarios de San Claudio, 106.548,45, pendente de obter todas as autorizacións sectoriais. Pos do ano 24, pos 24 e adicional do 24, están todas en executar. Unhas aínda non contan con todas as autorizacións sectoriais e coa aprobación definitiva por parte da Diputación Provincial, e outras estánse a elaborar xa os expedientes de contratación. Por tanto, facendo unha estabilización e tal, non estamos facendo tampouco tan mal, non? Nin tanto, non? E a segunda pregunta, creo que cantas obras quedan pendentes de executar
e licitar do post correspondente ao ano 21 ou anteriores cales son as obras e cal é o seu importe. As obras do 21 están todas executadas. A gas, mellora da rede de abastecemento de auga potable por importe de 173.345,75 que se está executando actualmente, que seguramente, bueno, xa o están vendo vostedes. E a obra de reparación de cubertas e fachadas do Salón de Plenos do Concello por importe de 35.606,32 euros, que, como xa comentamos noutras ocasións, sacouse a licitación en varias ocasións e quedou deserta. A 2 anos anteriores, ao 21, están executadas a gas os proxectos de saneamento de Cuíña e do Peago de San Adrián e a cuberta da piscina que, cando chegamos ao goberno, estaban sen licitar e sen executar. O prazo para facelo estaba esgotado, polo que tivemos que pedir á Diputación que nos anulasen ditos proxectos e os importes os incluísen no post do 24, como si se fixo. Por lo tanto, ese é o estado actual de todo este tema. Outra pregunta, contratouse unha iluminación diferente este ano para o Carnaval con respecto ao ano pasado, como non está a concelleira. Contesto, bueno, según Merín, que se fixeron 2 días de enganche e se puxo máis decorado e alumbrado na carpa e máis decoración e xunto cos incrementos dos costes deste ano. Tamén nos subeu a luz a todos, entonces sería... Cales foron, outra pregunta, cales foron os gastos do Oulet celebrado no verán do ano 24 e como se pagaron? Como era vostede tamén a concelleira de Turismo naquel momento? Bueno, usted me está, claro, ao non velos, ustedes que supoñían que os teñamos guardados ou como pensaron que o íbamos pagar? Non foi con fondos propios do Concello, evidentemente, foi pagado pola Consellería competente, que é a Consellería de Emprego, Comercio e Migración, e foron 14 jaimas, 13 jaimas de 5x5, onde estuveron os establecimentos que pertenecen á ACO por un importe de 8.167,50 e a iluminación de 3.630, facendo un total de 11.797,50 que pagou a Consellería de Emprego, Comercio e Migración. Pero extrañame que non soupera vostede xa. Preguntas do señor Xalo Rizales. Estado da edade despasante a depuradora, tendo en conta a preocupación da veciñanza, especialmente despois do peche ao baño da Praia da Concha, que medidas se van a tomar para garantir o bo funcionamento da depuradora e evitar problemas que poidan afectar a saúde pública ou medioambiental? As medidas estánse tomando como sempre e por o personal cualificado que está aí. O que si fixemos é intentar que Augas de Galicia se faiga ca xestión, igual que ten a xestión da Edar de Ortigueira, e estamos tramitando isto e eu espero que, que en breve teñamos xa boas noticias en este sentido, porque saben vostedes que para nosotros eso sería algo moi positivo como concello, non? Situación piscina do Salgueiro, Cabirrúa, Baelada e con un edificio inacabado, cando teñen previsto repoñer esta situación? Agora estamos co tema do muro de San Roque, estamos tamén co tema do edificio que está enfrente do que é o cuartel da Guardia Civil, e tamén nos meteremos en este asunto. Non sei se o concejal ten algunha cuestión máis sobre este particular, pero sí. No, penso que contestei perfectamente esta pregunta no pleno anterior. Ben. Outra pregunta que plantexaba vostede naquel pleno: despois de que a axenda cultural se detivese polas obras do teatro da beneficencia, observase que a axenda cultural en xaneiro foi totalmente insuficiente, algo que se repite en febreiro. A axenda cultural vaise salvando con asociacións, biblioteca, pero a veciñanza require actividades para todas as edades e os máis novos. Que propostas teñen para mellorar a axenda? Eu creo que a axenda cultural en Ortigueira é adecuada. Eu creo que facemos moitísimas cousas ao largo de todos os meses e a xente non nos manifesta, polo menos a nós, e preguntamos nas asociacións e demais a ver se queren algún tipo de cuestión en concreto e tal, e nos dicen que está ben, pero bueno, se vostede ten algunha aportación, oye, nosotros encantados de ver que se pode mellorar, que sempre se poden mellorar as cousas. Convenios coas asociacións, agrupacións culturais, non sabemos nada cal é a súa situación actual. Nosotros facemos decreto para adxudicarlles o uso e disfrute dos locais, e máis, eles, gracias a eses documentos, están pedindo tanto a Diputación como a
como a Xunta de Galicia subvencións para facer cousas e lles están vindo concedidas, polo tanto quero entender que iso é documentos que a eles lles vale para presentar as súas cousas e mellorar os seus locales, que ao final pois é o que o disfruta é o veciño, non? En novembro do ano 24, o señor alcalde anunciou que teríamos un borrador de orzamento. Seguimos coa prórroga do orzamento do ano 24 para seguir no 25. Cando teñen previsto presentar un orzamento para o ano 25? Señora Rego, concelleira de Facenda. Estamos tramitando nel. Como houve un cambio de interventor, tiñamos pensado xa presentar o borrador en dicembro, pero había un intercambio de que non nos querían introducir os ingresos no presuposto. Entonces estamos agora para, unha vez que se faiga o cierre do exercicio, que faltan uns ajustes por diputación, e xa se van ter o borrador co novo interventor que xa está neste concello. Traducido, Cristian, significa que a interventora anterior valíalle que un ingreso de 70.000 euros que a piscina pechada, que iba a ingresarse 70.000 euros a piscina pechada, pero a min non me deixaba poñer unha media de subvencións que se viñeran recibindo nos 3 últimos anos. Vale, entón, como había pequenas discrepancias, foi imposible pechar un borrador. Ahora, cando o interventor novo peche o exercicio fiscal, non se preocupen que van ter un borrador. Non vamos a facer como Pedro Sánchez, que non presentalos, logo voten o que lles dé a gana, pero presentar vamos a presentarlos, non rabien. Moitas gracias, señor Ponce. Queremos saber outra pregunta que está a pasar co SAF e a traballadora social. Sabemos que o venres marchou unha traballadora, hai un informe da Inspección de Traballo que avala a mala xestión. Que medidas están a tomar para mellorar esta situación e asegurar a calidade e continuidade do servicio? Señora concelleira. Como saben, tramitouse o proceso selectivo para cubrir en propiedade unha das prazas de traballadora social. A persoa que acadou a praza tomou posesión o pasado 25 de febreiro. E o día 28 de febreiro tamén tomou posesión o psicólogo de Servicios Sociais Básicos. O informe de Inspección de Traballo non fala de mala xestión, senón que do momento da inspección non se contaba con técnicos suficientes. Con estes dous nomeamentos xa se enmendaron as deficiencias. Non se preocupen que a continuidade do SAF e de Servicios Sociais está garantida. De feito, o CIM, que tiña tamén unha deficiencia que faltaba por incorporarse a psicóloga, entrou no noso concello a semana do día 10 deste mes. Bueno, así como no resto do concello entraron tamén a arquitecta, o tesoreiro, o interventor, hasta completarse a plantilla que falta. Que pasa coa Escola de Música de Ortigueira e a estabilización dos postos de traballo? Estabilizouse nas súas categorías. Que consecuencias vai a haber se non se fixo así? Quen vai a asumir as indemnizacións e quen é o responsable desta situación que está a afectar a estabilidade laboral dos traballadores? Como non está a concelleira responsable, eu vou a ler eu a resposta. Os postos da Escola de Música estabilizáronse de conformidade co proceso selectivo extraordinario para a estabilización de emprego, cuxas bases, tanto comuns como específicas, así como a convocatoria, foron aprobadas do ano 2021. No ano 23, aínda non estaban nomeados a maioría dos tribunais nin realizadas as probas selectivas, pero sí os trámites anteriores ata a aprobación da listaxe de persoas admitidas e excluídas, polo que non se puido anular ditos procesos e tiñase que continuar ata a súa finalización. Iso é o que lle temos que dicir sobre ese particular. Axudas escolares tamén nos preguntou, as sacaron cun prazo de solicitude de 7 días, sin publicación, as familias nin se enteraron que pasou, como se xestionaron, a quen llas diron e ninguén sabe nada. Señora concejala. Bueno, as bases publicaronse no BOC, que non se teñen que publicar, o 29 de novembro do 24,
2024 no tabuleiro de editos da sede electrónica e no extrato das bases e da convocatoria do BOBO 5 de decembro de 2024 na sede electrónica do Concello, e tamén se anunciaron en redes sociais. Había un prazo de 7 días hábiles para presentar as solicitudes dende a súa publicación e convocatoria no BOB e non se presentou ninguno, polo tanto non se concederon. O Concello de Ortigueira adheriuse tal e como se aprobou nunha moción sobre a lingua á plataforma Queremos Galego e se vai a unir á mobilización do 23 de febreiro. Tal e como se acordou no pleno, enviouse o certificado de acordo á devandita plataforma. Por favor, podemos... Por favor, me gustaría que me deixaran rematar e contestarlle ao señor Xal. Lle decía, señor Xal, tal e como se acordou no pleno, enviouse o certificado do acordo a devandita plataforma ao Parlamento de Galicia e a Consellería de Cultura. E ese día, eu, por exemplo, estaba aquí na manifestación da plataforma, non? Era o mismo día. Creo que non quedan máis preguntas. Señor Xal, ten a palabra. Sí, teño aquí un par delas. Pódense contestar hoxe mesmo se teño a vontade de facelo, claro. En 2024 aprobouse unha moción por unanimidade solicitando a construción dunha bella rúa ata a residencia Dolores Díaz Dávila. A pregunta é, iniciáronse os trámites sobre esta obra para garantir a seguridade das persoas residentes, traballadoras e veciñanzas? Foi falar co que é propietario da carretera, que como sabe vostede, quería que saber, que é a Diputación da Coruña. Sí que os técnicos falamos dese asunto, pero as nominativas sabe vostede que a Diputación, si xa nos dá para o muro de San Roque, e lle agradecemos moitísimo que sea así, pois non sei se nos vai a dar para máis cuestións, pero bueno, que serían eles os que son propietarios desta infraestructura, por lo tanto sería algo que lle habería que decir a eles. De todos xeitos, temos moi boa relación coa Diputación, e se pode plantexar esta cuestión seguramente xa para a seguinte anualidade. Non sei se o concelleiro ten algunha cousa máis sobre o tema de, perdón, o digo de obras. Quero contestarte que estáse facendo un proxecto para intentar facer outro convenio como o de San Juan. Vale. En breve, non se preocupe, que terán mostra del. Moitas gracias, señor Xal. Sí, a temporada estival está a caer. Tamén se aprobou unha moción para a redacción dunha ordenanza que regula o aparcamento de caravanas para evitar os problemas recurrentes que causan no noso municipio. Gustaríanos saber se iniciou esta redacción de ordenanza. Estáse a falar non só da ordenanza das caravanas, senón as que acampan na piscina. Penso que hai unha concelleira de turismo, que non é vostede, xa actualmente, entón podría contestar pero iso estaba un trámite de antes, por iso xo estaba comentando, pero... O goberno, señor Xal, pode contestarlle quen sea do goberno. Estaba yo contestando, porque esa pregunta, como foi de antes, daquela eu era concelleira de turismo, e por iso lle estou contestando. A culpa é nosa pregunta. Moitas gracias, señor Xal. Pero non lle contesto. Algunha cuestión máis, señor Xal? Sí, aquí vemos o ton democrático que teñen. Pois non contestamos as preguntas, perfecto. Perfecto, a mí me parece perfecto. Os que se quedan... Sí, son vostedes. Sí, totalmente. Algunha pregunta máis, señor Marco? Sí, teño. Publicaron estes días a adquisición dun 50 colectores, creo que foron 53. Alegrámonos desta adquisición, se por fin se solventan as queixas continuas sobre estes cheiros, colectores rotos ou sen limpar. Relacionado con isto, avanzouse no avance dos colectores marróns que xa tiñan que estar operativos en xaneiro de 2024. Se poden dicirnos se van a anclar colectores que en cada temporal se van de turismo local polas estradas adiante. Tomades nota.
Vale, despois un rogo que tamén veño repetindo xa prácticamente desde que entrei aquí na corporación é que os turnos de palabra dos diferentes portavoces e das diferentes portavoces que teñan un tempo determinado, porque hai ás veces que enredan, sobre todo os demais, nos puntos, empezan a sacar temas que non teñen a ver cos puntos que se tratan e entón fanse uns plenos de 3-4 horas, que a mí tamén me dá igual, que somos representantes municipais, pero polo menos que cando se traten os puntos que se falen dos puntos que se están a tratar e non mirar cara atrás, senón mirar cara adiante e tratar exactamente os puntos dos que se falan e non empezar a falar de temas que non atinxen. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. A señora Franco, algún rogo, algunha pregunta? Sí, eu teño varios rogos, porque as preguntas xa as presentamos por escrito. O primeiro rogo é, tamén, xa sei que son repetitiva, pero como non fan nada neste asunto, pois volvollos a rogar que preparen a ordenanza para aumentar as tasas para os postos de restauración do festival, porque non pode ser que estes postos estén pagando menos de 50 euros por estar vendendo comida durante o festival, mentres aos veciños nos está costando ese festival máis de 300.000 euros cada ano. Entón, bueno, o festival está ás portas. Gustaríame que preparasen esta ordenanza antes de que se celebrase o festival, porque xa levan 2 anos gobernando, yo recordo. O segundo rogo é que revisen o estado das beirarrúas, porque se están convertindo nun verdadeiro perigo para os veciños. Constantemente, día sí e día tamén, nos están chegando queixas dos veciños de que caen, esvaran, de que as beirarrúas están sucias, de que están con mal firme. Bueno, hai moita xente que está caendo, sobre todo xente maior. Bueno, pois para que, xa sei que isto non se pode facer dun día para outro, pero, bueno, para que vayan tomando nota tamén. Outro rogo é que dentro dunhas poucas semanas van a volver os peregrinos do Camiño do Mar. Digo yo a nova concelleira de Turismo, pois que sepa que a etapa do Concello de Ortigueira é a que menos peregrinos apunta. E sabe por qué? Porque os camiños polos que discurre ese camiño no noso concello son os que están en peor estado. A xente cae, esvara, teñen auga, teñen rodeiras, non se preparan. Entón, hai moitísimos peregrinos que van a todas as etapas e non veñen á etapa de Ortigueira. Entón, bueno, pois se queremos realzar o turismo e vender o noso concello, pois sería bon que os peregrinos do Camiño do Mar quixeran vir a Ortigueira, e non é o caso. Así que lle rogo que, como van vir nunhas semanas, pois que adecenten os camiños o máximo posible. Tamén quería falar dos premios dos disfraces de carnaval. Non sei a quen dirixirme, non sei se a señora Rego, a concellera de Turismo ou a concellera de Cultura, pero bueno, tomen o rogo a quen lle parezca. Normalmente só hai unha categoría que ten un premio, que é justamente a das asociacións do municipio. O ano pasado xa lles pedimos o mesmo rogo, porque xa houbo algunha controversia con este tema. O que lles pedimos é que amplíen o número de premios, que en vez de ser un só premio para as asociacións, pois que haya varios, porque así será moito máis doado para o xurado, porque non é o mismo dar un só premio que poder dar 2 ou 3. E tamén, pois, desa forma, digamos que con un só premio, pois é unha falta de motivación hacia as asociacións do municipio para que se presenten ao desfile. Cantos máis premios haiba, seguramente máis asociacións se presentarán, máis bonito será o desfile e máis disfrutaremos os de Ortigueira. Tamén me gustaría facer un rogo co tema da Escola de Música, porque falaron aquí da contratación dos profesores, pero resulta que hai profesores que están de baixa e non se sustitúen. Eu comentolles unha anécdota persoal. Eu teño un sobrinho que empezou este ano con 7 anos a dar clase de piano, que lle encanta. De feito, pediulle aos Reis Magos que lle trouxeran un piano novo e resulta que lle trouxeron o piano e leva 2-3 meses sin poder ir á Escola de Música porque non ten profesor. Entón, bueno, dedíquelle un pouco de tempo a isto tamén. Por último, quero facerlle un rogo á señora Rego, porque me gustaría que lle explicase a xente por que cando estaba na oposición pedía constantemente que non se pagasen abogados e que se empregase o servicio xurídico da Diputación, e resulta que ahora no goberno, pois todos os servicios xurídicos os volvemos a pagar o Concello de Ortigueira. Entón, ou estaba equivocada antes ou está equivocada ahora, que yo explica aos veciños. É un robo. Explico yo cando queira. Moitas gracias.
Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Ruegos, preguntas. Vale, eu rogo. Rogos, en primeiro lugar, o que lle quería rogar, bueno, un pouco o que dixo antes, que todas as obras que mencionou do 2021, 22, 23 incluído, pertencen ao goberno anterior. O que lle iba a rogar é que fora sacando todos os proxectos que quedaron aprobados e con consignación presupuestaria para que saísen adiante. Bueno, xa nos explicou os que quedan tamén os do 2024, que eso xa lles pertencen a vostedes, hasta finales do 2023 son nosos, incluído o cambio da tubería de fibrocemento que se está facendo aquí no Concello. Entonces, vexo que non se dá moita publicidade a ese tema, igual que outros moitos asuntos, pero bueno, é unha mostra tamén de humildade de decir que certos proxectos que proveñen do goberno anterior, tal como fixen eu no seu momento. Eu en redes sociais, desde logo, non vin en ningún sitio. Non sei, eu faría. Despois, quería rogar tamén que nos preguntan, na zona do Salgueiro siguen co tema do solar que está recheo de agua, non? Eu rogollos que faigan os trámites necesarios, que os agilicen o máximo posible, porque eso quedara moi encamiñado con unha empresa de enxeñería do norte, non sei, creo que de Asturias, e parece ser que ao final, que se abandonou un pouco o tema. Entonces, os veciños siguen pedindo que se arregle o tema da piscina. Bueno, Jaime, eu non sei se a risa é por isto ou non, pero eu simplemente rogo... Tuve 8 anos para arreglalo. Bueno, me teño que rir sin querer. Bueno, Isto é un ruego, non é un... Jaime, é que eu non sei se tuven 8, se 16... Se tuven 8, se 16 ou 24. E o que estou dicindo é que nosotros, cando puidemos, cando tuvemos diñeiro, cando podíamos acometernos a esa obra, estábamoslo facendo. Hai unha empresa de enxeñería de Asturias que veu mirar a obra, que se comprometía a facer o proxecto, que é un proxecto delicado, é o que estou dicindo. Hai 2 edificios, conoces perfectamente a situación. Non faigo este robo para que te ofendas, tampouco me gusta que me respondas así, que tuven 8 anos para facelo. Seguro que tú tamén vas a ter moitos 8 anos en adiante para facer outras cousas e non che vai dar tempo a facer. Pero simplemente o que pido é que eso que non se abandone e que se agilice o máximo posible ese tema, porque estaba encamiñado. Non é para que te ofendas en absoluto para nada. E se te ofendes, pídoche perdón, que tamén non teño ningún problema por eso, ben o sabes, non? Bueno, despois outro rogo é o entorno do colexio, onde se fixo o derribo do edificio, que se adecue esa zona, porque agora mismo como está, pois bueno, a idea era, o que se iba a facer no seu momento era pavimentalo pois para aparcamiento, zona de maniobra, ampliar o que é a zona de maniobra na rotonda, e ese era o que estaba previsto facer. Entonces, bueno, pois que non se deixe eso de lado, non? Despois tamén se quería continuar ca rehabilitación dos 2 edificios das vivendas de profesores, cando se puidera. Pois tamén, agora o mellor é máis fácil, para min era máis difícil a nivel de administración autonómica da Xunta, o mellor para vostede pois é un pouco máis fácil, se pode conseguir algún tipo de axuda ou de, enfocar o proxecto de alguna forma hacia viviendas sociales ou, o que se pode facer. Pois tamén, por a nosa parte, agradeceríamos que o fixera, non? Tamén lle rogo que, na medida posible, gustaríame que retomaran o tema do aparcamento na parroquia de Besos. Por a nosa parte, apoiaríamos todo o posible esa actuación, ou tamén outras, sin que sirva de condición, porque para nos é tan importante Besos como os outros sitios, pois tamén apoiaríamos outras iniciativas en outros sitios, onde fora necesario, pero que o aparcamento da parroquia de Besos, se pudera ser, consideramos que fai falta, pois agradeceríamos que o meteran como inversión en algún momento, non? En aquel momento a persoa pedíanos 6.000 euros pola finca, que inclúe a parte de abaixo, ao lado do cementerio, máis un trozo a parte de arriba da carretera. Eu considerei que era unha cantidad que para a superficie que é e o beneficio que nos vai aportar, pois que era unha cantidad razonable.
O tema de negociación, se o queren volver a retomar, xa é cousa súa, faigan como poidan. E, bueno, e despois, as obras que hai ahora mismo en licitación ou pendientes de licitación, pois que intenten axilizalas a nivel de expediente o máximo posible, que xa sei o tempo que leva, e tamén a nivel de contratación, claro, na medida que poidan. Logo, Jaime, vostede fai eco de San Juan. San Juan en Espasante, San Juan de Espasante, a aldea, como se lle conoce, o proxecto de saneamento, a senda paralela á carretera, quedou xa do goberno anterior. Creo que houve que facer unha pequena modificación ou algo de modificación do proxecto, como vai ter que facer o que veña detrás de vostede cando lle toca o momento, pero eso non se atribúe méritos para nada, que aí non ten mérito ningún. O proxecto é de ciclo, nós xa lle contratamos no seu momento, se fixo modificacións faría sobre o seu propio proxecto, que está adxudicado por nosotros e pagado, e cando se faiga, esa obra pertence ao goberno de Muras, ao goberno do Partido Socialista de Ortigueira, no seu momento non pertenece a máis. Vostede continuou... O proxecto dele, señor Ponce, é o proxecto dele. O único que dixen é que solicitei un convenio ca Diputación. Está no turno de palabra, señor Muras. Está ben, o do convenio está ben, xa se iba a facer así porque a carretera é a Diputación. Igual que aquí a da residencia de ancianos é a Diputación e ten que facer un convenio sí ou sí. Entonces, bueno, eso gustaríame estas cousas ilas deixando claras porque, bueno, o que cala otorga e non poido calar sempre, non? Escoitei moitas veces en este pleno da área de autocaravanas de Loiva. Eu tamén lle rogaría que deran algún paso en ese sentido agora que parece que poden. Entonces, se na medida posible se poden facer algo para que logo a área de autocaravanas poida ter o seu sentido, pois que o faigan. Non digo en sentido irónico, eu estou falando en sentido constructivo e para que as cousas vayan adiante. E a oposición temos esa función, que é presionar un pouco o goberno na medida que poida para que as cousas pois se faigan, non? E do resto, pois, bueno, felicitos polo carnaval, saleu moi ben o carnaval, eu mesmo dixen, das edicións de carnaval que tuven eu podo dicir que esta foi a que máis me gustou, e non estaba eu no goberno, pero gustoume moito esta edición de carnaval. Animos a que sigan así e xa está. E agora cara ao festival, pois o mesmo, pois intentar organizar un festival bon e que é un recurso moi bon para o Concello e agradecémolo todos os veciños e veciñas e nada máis. E nós o que temos que facer é axudar a gobernar e fiscalizar a vosa labor. Esa é a función nosa. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. Non sei se alguén do público ten algunha cuestión que poida plantexar, non? Pois moitísimas gracias e que teñamos un bo día. Gracias.